Tarde, iniciamos sesión plenaria de data 3 de novembro de 2021 con siguientes puntos da orden do día. E o punto número 1 é a aprobación da acta da sesión anterior de data 9 de setembro de 2021. Son dos plenos. Temos alguna observación a estas actas que haxe que incluye? Non. Damos entonces por aprobadas. Segundo punto é vamos a facer unha declaración institucional en apoio aos traballadores e traballadoras de Vestas. Tal como se acordou na Comisión Informativa de Asuntos Xerais, redactouse un borrador de declaración institucional que lles foi remitido por correo electrónico a todos os voceiros. Como non hai constancia de que se fixase ningún tipo de suxerencia ao respecto, entendo que estamos todos os grupos da corporación de acordo co que pon a moción. Por tanto, vamos a someter a aprobación de pleno. A moción di: o pasado 20 de setembro, Vestas anunciou a súa decisión de pechar as instalacións que a empresa ten en Chavín, no concello de Viveiro. Este peche, previsto para finais de 2021, afectaría un total de 115 empregos directos e suporía un agravamento da situación da industria de emprego non só na Mariña Lucense, senón tamén en moitos concellos próximos, nos que nos atopamos e os que pertenecemos á comarca do Ortegal. Vestas dedícase á construción de equipamentos para a enerxía eólica, polo que este peche sorprende aínda máis ao tratarse dun sector en expansión nos últimos anos e con perspectivas de futuro. Compre ter en conta, asemade, que dende o Concello de Viveiro sempre se deron facilidades á empresa Vestas, sempre se axudou para manter os postos de traballo, polo que agora non se pode permitir que por unha estrategia industrial se comunique esta decisión de peche nunha maneira inmediata e inhumana. A preocupación xerada pola situación na que se atopa a multinacional Alcoa súmase agora este novo peche nunha industria importante. Isto supón un novo e duro golpe económico para toda a zona que abarca dende a Mariña Lucense hasta as comarcas do Eume, Ferrolterra e Ortegal, que leva anos asistindo a un grave desmantelamento industrial, co consiguiente pérdida de empleo e proxectos de futuro. Non debemos esquecer que a nosa comarca no Ortegal vese especialmente afectada pola desindustrialización que se ven sufrindo dende anos, recentemente polos peches de Gamesa en Somozas e Endesa nas Pontes. Esta progresiva desindustrialización require do traballo, esforzo e compromiso de todas as administracións implicadas, polo que se fai necesario crear unha fronte común co obxectivo de evitar que se leve a cabo o peche da fábrica de Vestas, ao mesmo tempo adoptar as medidas necesarias para facer efectivo un plan de reindustrialización. Por todo isto, a Corporación Municipal do Concello de Ortigueira quere, en primeiro lugar, manifestar o seu apoio aos traballadores e traballadoras e ás familias afectadas pola decisión da empresa do peche da fábrica de Vestas en Chavín, Viveiro, e asemade instar o Ministerio de Industria, Comercio e Turismo e do Goberno de España e a Consellería de Economía, Empresa e Innovación da Xunta de Galicia para que dentro das súas competencias adopten as medidas necesarias para exixir a empresa Vestas que considere a súa decisión de peche da fábrica de Chavín e buscar solucións alternativas en aras de manter os postos de traballo e a súa actividade industrial. Esta moción que consensuamos todos os grupos da corporación para que quede reflexado o noso apoio a todos os traballadores de Vestas e toda a comarca. Temos que votar, non? Votamos a... Non, declaración institucional. Bueno, pois xa evitamos a votación, está acordada e, bueno, queda patente o noso apoio. Moitas gracias e ánimo, moito ánimo. Muchas gracias. Bien, pasamos ao seguinte punto, que é o expediente 825/2021, que é a aprobación definitiva da modificación da plantilla en eso del persoal. En este punto, antes de iniciar o debate do presente asunto, vou ceder a palabra ao señor secretario para que proceda a facer
unhas pequenas aclaracións que creo que son convintes para que o entendamos todos e tamén as persoas que están presentes no público e os que nos están vendo. Ten a palabra, señor secretario. Sí, gracias. No, realmente son un par de aclaraciones que creo oportunas, sobre todo para delimitar un poco el objeto del debate, ¿no? En primer término, hay que tener presente que lo que se va a debatir hoy es determinar si la reclamación es acorde, la reclamación representada, se ajusta a la legalidad o no, y por lo tanto pues, debe ser o no estimada. En este sentido, bueno, pues, el órgano administrativo, que es el Pleno, no debe volver a entrar sobre lo ya debatido y aprobado en la sesión del mes de septiembre. Esto es una cuestión que es muy frecuente en las entidades locales, en los procedimientos bifásicos, es decir, procedimientos que tienen una aprobación inicial y una aprobación definitiva. Pasa, por ejemplo, en el presupuesto, pasa, por ejemplo, en las ordenanzas, ¿no? Sobre si hay que volver a votar nuevamente la aprobación definitiva o no. Es decir, no, de lo que se trata ahora es de ver si esas alegaciones deben ser estimadas o desestimadas. Bueno, dicho esto, bueno, yo creo que, bueno, si han visto mi informe, ya conocerán mi posición al respecto en cuanto a las estimadas. Aquí, a modo de recordatorio, bueno, ustedes sabrán que por supuesto pueden apartarse de las posiciones técnicas, en cuyo caso, bueno, pues lógicamente, si el acuerdo resultara ilegal, pues claro, ustedes sabrán que son responsables de su voto, ¿no? Y dicho esto, un poco entrando en el fondo del asunto, en cuanto a lo que serían las posibles consecuencias o no, que si se estimaran la reclamación o no, las plazas mantendrían la naturaleza laboral pese a desempeñar funciones reservadas a personal funcionario. Y si estas plazas no pudieran ser desprovistas de estas funciones de personal funcionario, pues se imposibilitaría su cobertura definitiva. Y por lo tanto, bueno, pues el Pleno en una posterior sesión tendría que acordar su amortización, dado que legalmente no es posible que el personal fijo, el personal laboral fijo, y quiero enfatizar esto, el personal laboral fijo, pueda desempeñarlas. Y bueno, pues si se quisiera mantener la prestación del servicio público que llevan a cabo estas personas o estas plazas, mejor dicho, pues siempre sería preciso crear nuevas plazas reservadas a personal funcionario, pero en este caso su cobertura se efectuaría por turno libre y siempre que existiera tasa de reposición de efectivos. Claro, pues cuestión que, como saben, no es muy abundante en el Ayuntamiento de Ortigas. Solo eran estas modificaciones, señor Alberto. Moi ben. Moitas gracias, señor secretario. Ben, como xa comentei na comisión, o Concello Pleno do día 9 de setembro de 2021 aprobou inicialmente a plantilla do anexo personal do Concello de Ortigueira co obxecto de alteración da naturaleza de varias plazas de persoal laboral a funcionario. Dentro do prazo de exposición ao público para presentar alegacións, presentouse por unha traballadora un escrito interesando que a naturaleza xurídica dunha das plazas de psicóloga non sexa modificada de persoal laboral a funcionario, por estimar que dita modificación non se axusta a dereito. Por lo tanto, nesta fase hai que debater sobre a alegación presentada e resolver se se estima ou non, como dixo o señor secretario. Si se debe desestimar porque a alegación non se axusta a legalidade tal e como fai constar no informe de secretaría, ou por a contra, se estima por considerar que si se axusta a legalidade a pesar do informe de secretaría, porque a modificación e alteración de natureza das plazas xa está debatida e aprobada. Segundo o informe de secretaría, a alegación ten que ser desestimada. Resumindo un pouco dito informe, entre outros puntos, polos seguintes motivos. Aquí o que se aprobou foi a modificación da naturaleza dunha praza independente da situación individual da persoa que actualmente ven ocupando esa praza. O principal criterio que se sostivo e que se ten que soster para a modificación da naturaleza da praza é que se trata de prazas que desenvolven tarefas reservadas a persoal funcionario e, como todos sabemos, o persoal laboral non pode realizar tarefas de persoal funcionario. Por lo tanto, esta situación hai que solucionala no momento da estabilización. E no escrito de alegación tamén manifesta que a traballadora non solicitou a modificación da plaza
o cal dito, con todos os respectos, é totalmente falso. Como se pode comprobar no expediente, hai unha solicitude con número de registro 2021 ERC 3307, no que claramente solicita concorrer a oferta de conciliación de emprego público na modalidade de persoal funcionario A1. E, polo tanto, solamente o pode facer se modifica a naturaleza da praza que ocupa. En canto a que non se pode modificar a plantilla sin RPT, esta modificación é unha modificación técnica menor, para solventar un problema que en estes postos actualmente están desenvolvendo funcións reservadas a persoal funcionario por personal laboral. Ademais, esta modificación de plantilla é un requisito básico para poder executar o proceso de estabilización de emprego previsto no Real Decreto 14/2021, que establece a obriga de ofertar todas as plazas de natureza estrutural estean ou non dentro das relacións de postos de traballo, que reúnen os requisitos previstos en dito Real Decreto. Tamén hai que recordar que estas modificacións tratáronse e negociáronse na mesa de negociación con sindicatos. E, por último, non é posible separar esta plaza das restantes incluídas na modificación para a conversión de plazas de persoal funcionario. Por todo isto, de acordo con o informe do secretario, proponse ao Pleno que adopte o acordo de desestimación das alegacións e, consecuentemente, a aprobación definitiva do acordo adoptado o día 9 de setembro de 2021. Nada máis. Temos debate logo e Isabel ten a palabra. Hombre, se vamos a aprobar ou non aprobar as alegacións, o punto número 3 non teria que poñer a aprobación definitiva da modificación da plantilla. Non? Pero bueno. Iso por un lado. Por outro lado, en comisión informativa, e eu veio dicindo xa hai moito tempo, pero nesta legislatura máis, na comisión informativa, como ven, moitas veces decimos é para solucionar dúdas. Isto, puidose solucionar, preguntar en comisión, se estuvera o señor secretario, e así tamén lle preguntou a señora Franco en determinadas dudas que existiron ao largo da comisión que non foron atendidas. Vaime dicir vostede, señor Muras, que está a disposición de nosotros o secretario e calquera técnico, porque sempre é o que vostede dice. Eu creo que nunha comisión que a maior parte de nosotros temos que perder, que estamos nos nosos postos de traballo, que queremos solucionar os problemas e non perder máis tempo a hora de intentar sacar ou desentrediñar calquera tipo de acordo que vostede quere facer. De todas formas, vostede dixo que houve acordo entre a patronal, sindicatos, traballadores, etc. O que está claro é que aquí hai un conflito laboral. Un conflito laboral que o Concello de Ortigueira nunca tuvo. E usted é coñecedor dese. E non hai acordo, e non se fixo con total transparencia. Non se fixo con total transparencia porque o que solicitaban a maior parte dos traballadores, non só neste punto, era que se paralizara a OPE hasta que salira o Real Decreto a nivel estatal. E esa paralización, que era un tema meramente político, non estamos falando de legalidade, vostede incumpleu. O cual vostede é o máximo responsable desta situación, non só creada neste departamento, ca funcionalización, senón tamén con outros traballadores. Por outro lado, sí que hai un trato de favor referente a uns traballadores e outros non. E crea un mal ambiente a hora de traballar cando a situación é tensa. E que non pagan? Pois os veciños, evidentemente. Ningún traballador estaba en contra da oferta pública, só pedían máis tempo. E vostede no pleno de setembro decía como que todo o mundo tiña dereito a ir a esas plazas. Mire, vou dicir, señor Muras, hai 20 anos, a vostede estaría facendo algún tipo de contrato porque se dedicaba a outra empresa. Eu iniciaba a miña vida laboral e eu concurrín ás bases para auxiliar administrativo en servicios sociales. Eu despois decanteime pola empresa privada, pero esas bases estaban perfectamente convocadas. Como vai haber agora a oportunidade de que se presente todo o mundo. Aquela tiña 24 anos e había moitísima xente que tamén tiña 24 anos ou máis que se podía presentar. O cual,
paréceme, non me parece moi ético que diga que foron plazas postas a dedo. Por outro lado, se tratamos de trato de favor, evidentemente sempre os houbo. É dicir, a hora de que vostede empeza a contratar uns determinados abogados para reclamar os dereitos de uns traballadores e outros abogados para outros traballadores, xa se nota que hai un trato de favor utilizando eses cartos que sin necesidade, posto que había unha defensa jurídica por parte da Diputación gratuito e que non lle costaría nada aos traballadores. Pero se falamos de esa transparencia que se di que houve entre a patronal, os sindicatos e os traballadores, eu estou convencida de que a maioría dos traballadores deste Concello non son coñecedores das técnicas nin de nada, porque nunca houve un conflito laboral. Non sabían, iban ás votacións dos sindicatos cando lles correspondían, nada máis que para iso, porque estaban a gusto no seu posto de traballo, cousa que agora non estamos a facer. E se falamos de mal ambiente, pois mal ambiente tamén, señor, cando fala de que hai que tratar a todos o mismo, pois non, señor Muras, vostede non trata a todos o mismo. Hai persoas que están con un contrato de traballo, con unhas horas que teñen que cumplir, e están, e vostede sabe que eu non minto, señor Muras, a miña credibilidade está de sobra demostrada, está na súa casa. Así que non me diga vostede que está intentando mirar polos traballadores e polo pan dos fillos desta xente. Vostede que tanto lle gusta esa palabra. Depende de que pais teñan eses fillos. De todas formas, as alegacións que presentou esta traballadora están admitidas a trámite polo contencioso. Así que, hombre, algo quere dicir, e ustedes tamén son coñecedores de isto. Están falando de estabilización, eu falo de consolidación. E é certo que é repetir. Baseime tamén na intervención do anterior pleno en que o Concello de Ortigueira non pode incrementar o capítulo 1 de gasto de personal porque iso o que levaría era un servicio deficitario para os servicios de prestación á ciudadanía. E vostede sigue no mismo, dependendo, señor Muras, de que lle caia ben ou mal, miramos e damoslle volta. Volvo a repetir, a argumentación do señor secretario sería moi apropiada na comisión informativa antes de traela aí. Polo cual, recórdolle que era ben nas próximas comisións informativas que viñera algún técnico, que agora xa temos algún técnico de secretaría, non gritándolle credibilidade a que nos acompaña, pero eu sigo dicindo que os técnicos teñen que explicarnos todo o contido que traen, que veñen as comisións. E evitaríamos todas estas cousas. Non teño máis nada que decir, señor Muras. Señor Franco. Gracias, señor Franco. Bueno, a realidade é que, en todo este proceso de ofertas públicas de emprego do Concello bótase de menos certa sensibilidade coas persoas que levan anos facendo xa o seu traballo, non? Son, na maioría, técnicos que sobre os que recae en gran medida moitas responsabilidades e que, a pesar de ser traballadores temporais, desenrolan o seu traballo coa mesma eficiencia que se foran traballadores funcionarios. En ningún momento se tuvo non se tuvo a delicadeza de sentarse a falar con eles, a saber cales eran as súas demandas, cales eran os seus problemas personais a hora de afrontar estas ofertas públicas de emprego. En fin, eu teño a sensación de que foron tratados como se foran traballadores totalmente alleos a nós, en lugar de tratalos como compañeros de traballo que ao final é o que son, non? Eu entendo que dende a asesoría xurídica, dende secretaría, se faiga informes ou explicacións, como acaba de facer o secretario, que son asépticas como teñen que ser, pero penso que dende o goberno sí que se debería mostrar moito máis tacto coa xente que está traballando neste Concello. E isto non é unha apreciación miña, é unha apreciación que nos fan eles, os propios traballadores.
non é normal que cando hai unha serie de traballadores que están mostrando constantemente o seu descontento, pois que non se lles escoite, que non se sente a falar con eles. A mí constame que vostede, señor alcalde, coñece perfectamente o funcionamento da empresa privada, sabe o que é ter empregados, tamén sabe que un traballador descontento pois é un problema para todos, en primeiro lugar para el mesmo, porque está descontento, pero tamén é pois un problema cos compañeiros, é un problema para o desenrolo do traballo, é un problema, no caso da empresa privada, pois para os clientes, e tamén é un problema para o rendimiento da propia empresa. Bueno, pois no caso das administracións públicas ocorre exactamente o mesmo. Non pode ser que, sabendo que hai un conflicto laboral, pois que non se planteese nin por un momento falar directamente cos afectados, porque para nós, para o noso punto de vista, pois eso demostra unha falta total de sensibilidade con xente que está traballando ao final pois ao seu lado, non? E que leva ademais traballando pois moitos anos. É unha forma de descoñecer un pouco pois as circunstancias personais de cada un, os problemas que todo este proceso pois acarrea para todos eles. Son problemas que ás veces pois teñen unha solución moito máis sinxela do que parece. Ao mellor, por retrasar unha OPE uns meses, pode ser a diferencia entre ter aos traballadores contentos e rendindo ao 100%, ou ter traballadores agobiados e estresados, con malestar, e con baixos rendimentos, cando non, pois con baixas laborais, por poñer un exemplo. De todas formas, bueno, eu, se quere recoller un pouco isto que lle estou dicindo, pois tamén lle digo que estamos a tempo de falar con eles, de sentarse, de intentar rebaixar un pouco este conflicto, este malestar que se está creando entre o goberno por un lado, os traballadores polo outro, etc. Bueno, centrándonos un pouco no punto en concreto, o que temos que facer aquí, como decía o secretario, é decir se admitimos esta alegación ou, polo contrario, pois, a desestimamos. Nosotros falamos neste caso con varios dos implicados, non só coa persona que fixo e que presentou a alegación, sino tamén co resto de compañeros, porque como vende o informe, o que se faiga con unha plaza, pois vai repercutir nas outras 5 plazas que están nesta modificación, non? E despois de falar con eles e de saber cal é o informe xurídico, pois, dende logo que nós non vamos a facer é ir en contra dos propios traballadores, porque votar en contra da proposta que presenta aquí a alcaldía e estimar a alegación, pois significaría perxudicar aínda máis a unha xente que xa de por sí pois xa ten bastante con todo este proceso que se lleven encima, non? Aparte de que, como tamén decía o secretario, pois xurídicamente non temos ningún tipo de argumento para demostrar a validez desta alegación. Aquí a nós, pois o que menos nos interesa é como afecte políticamente este tema a cada un de nós, nin se o goberno sale ou non beneficiado, se a oposición pois se quere apuntar un tanto votando en contra ou a favor desta proposta, non? Ou como pasa casi sempre neste tema, pois que se utilice aos traballadores este asunto para ir en contra de Primeiro Ortigueira, que digamos que é un tema recurrente, non? Para nós esta votación pois non é como se vota pois a modificación das bases do presuposto que ven despois. Esta votación pois é distinta porque neste caso do noso voto pois depende o futuro de varias persoas que xa no seu día pois pediron que se querían presentar a unha oferta de estabilización de emprego como funcionarios e nós queremos respetar esa decisión. Queremos ser coherentes coa nosa forma de traballar e de facer oposición e por iso pois vamos a votar a favor da proposta da alcaldía e de manter a funcionalización destas plazas como xa aprobamos na novedade. Sí, gracias. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Me alegra moito ir a falar así, señora Franco, pero recorde vostede que estamos aquí neste momento, con todo isto encima da mesa, porque vostede deu o seu apoio no seu momento ao señor Muras, de aqueles famos que estamos nestes logros ahora mismo. Entonces me parece moi ben todo o que acaba de decir, pero chega tarde. E o bom é que os traballadores o saben, por tanto, iso tamén está ben. E teño que decir alguna cousa máis sobre este particular. Vostede no último pleno votou a favor, como dice vostede que vai a votar agora, e decía vostede naquele momento que
anuncio, leo textualmente do libro de actas do pleno anterior, anuncio o seu voto a favor neste punto xa que as persoas afectadas así o pediron. Non é certo, señora Franco, estude con esta rapaza que presenta a alegación, non falou. Eu falei con ela e lle preguntei e me dixo que non. Por lo tanto, non se pode xogar co futuro da xente nin coas familias, como vostede acaba de dicir. Por tanto, eu lle pediría, por lo menos, coherencia, que acaba de pronunciar vostede esa palabra. Señor Muras, vostede generou aquí un problema onde non había, que acaban de dicir as dúas compañeiras. Sería tan sencillo como utilizar o sentido común, simplemente esperar a que chegara o Real Decreto Lei do seu goberno, do goberno de España, do goberno socialista que está gobernando a nosa nación, e esperar a ver que salía e a partir de aí vostede facer unha OPE ordenada, falando cos traballadores e demais. E con un principio fundamental que o que ten que regir os intereses deste Concello, que é o principio de justicia. Esta traballadora, eu falei con ela, eu comentei na comisión, e as alegacións que presenta é porque non está de acordo en este procedimento. E non está de acordo porque non se sinte ahora mismo en condicións de leválo a cabo, porque tampouco se sinte respaldada polo que é o seu jefe, que sería vostede neste caso como alcalde do Concello de Ortigueira. E teño que dicir tamén unha cuestión que non me gustou no anterior pleno e que non tuve en dereito, bueno, aquel momento a réplica e tal, que lo acaba de dicir a señora Rego e cando estea al día a las plazas a dedo. Se vostede ten probas deso, ten que ir ao xulgado. O que non pode vostede é xogar coas persoas, coas 60 e tantas persoas que están aquí defendendo os seus postos de traballo. O que non pode dicir é que entraron a dedo. Como vai dicir vostede eso? Si dice eso, ten que ir ao xulgado porque entón estamos cometendo irregularidades. Pois non yo consinto de ninguna maneira, señor Muras. E menos que lle votara en cara a señora Franco, porque naquele momento militaba no goberno do Partido Popular, dicíndolle a ela, ¿no?, de unha maneira velada, pues que ela tería algo que ver con ese asunto. Pues para nada, señor Muras. E se vostede ten probas, ten que ir ao xulgado. Que non pode decir que a xente entrou aí, pois como Dios lle deu a entender, porque había un dedo señalador. Non, señor, non lle vou a consentir de ninguna maneira, ademais. Para rematar, nosotros vamos a seguir mantendo o noso voto, que dende o primeiro momento foi o mesmo. Estamos cos traballadores, que non queren este procedimento deste xeito. Espere vostede a paralización da OPE por Real Decreto Lei que está a piques de salir nestes momentos do Goberno de España. E unha vez de que teñamos este documento encima da mesa, como está facendo a Xunta de Galicia, como están facendo o 99% dos concellos de Galicia e de España, espere a que saia o documento e a partir de aí falamos. O que non é lóxico de ninguna maneira é que se faigan as cousas e logo salgan as leis, porque de ninguna maneira vai a salir ben. E teño que decir unha cousa ao señor secretario e tamén a vostede, que é que as alegacións están admitidas, como me mandan un mensaxe de texto a traballadora en cuestión, que o xulgado do contencioso en Ferrol lle admiteu estas alegacións a trámite. Por lo tanto, o sentido común tamén me di que teño que votar no a isto mentres non se aclare nos xulgados, que é o máis lóxico e razonable. Moitas gracias, señor. Bueno, gracias a todos polas intervencións. Bueno, e algunhas cousas que resaltar antes da votación. En canto ao tema de contido do punto, eu creo que todos nosotros entendemos perfectamente os informes de secretaría. É dicir que no momento en que eu lle dixen ao señor secretario que intervira, xa non é só para nosotros, para o público e máis para as persoas que nos escoitan a través da Cámara, porque nosotros entendemos os informes, creo que perfectamente, señora Rejo. Perfectamente. Así como no punto o acordo... Disculpe, pero que votamos somos nosotros, Señora Rego, non me interrumpa. Non, disculpe. Por favor. Eu non interrumpí a usted, entón non vamos a empezar con eso. Non, disculpe. Gracias. No acordo, o primeiro punto é desestimar a reclamación formulada por a persoa contra o acordo plenario de aprobación inicial de modificación da plantilla de data 9 de setembro de 2021. E o segundo, aprobar definitivamente a modificación da plantilla e do anexo personal de tal. Eso teno
no documento do pleno da proposta de alcaldía. Despois, en canto aos traballadores todos neste concello están representados polos seus sindicatos, 5 sindicatos. Tuvemos mesas de negociación varias con respecto a este tema, tratouse todos os temas, fixeron as súas propostas, prácticamente todas as propostas que fixeron e algunha máis que saleu de min se lles deu aos traballadores para estes procesos e eles lles transmitiron os traballadores os acordos deses días, non? En ese sentido non teño máis que decir. Respecto ao que di vostede, señora Franco, de conflito laboral, ninguna. Aquí todo o mundo está traballando no concello, cada un nos seus departamentos. Conflito laboral que eu sepa, ningún. Non hai ningún conflito. Eles saben que hai que cumplir ca legalidade, saben que é unha exigencia que temos que dar cumplimento a ela, e o que teñen que facer agora é presentarse os seus procesos en concurso. Eles teñen están nuns postos que salen agora a oferta de empleo, parten dunhas condicións distintas ao que se presenta por libre, porque teñen 3 puntos máximo polo tempo que levan traballado e un pola súa formación, é dicir, que poden partir de 4 puntos e, claro, sacaron 5. E un 5 más 4, pois un 9, pois creo que as condicións son moi ventaxosas, non? Poderían ser outras, inferiores, pero acordamos esas, as máximas. Creo que, en ese sentido, creo que ningún traballador, por moito que digan aquí, se vai a queixar neste sentido. Conflito laboral no Concello de Ortigueira, ningún, non hai, non existe, por moito que digan. E despois, cando falan de xusticia, xusticia é isto. Xusticia é que todo o mundo teña as mesmas condicións de igualdade e de oportunidade de traballar na administración. Eso é xusticia. Xa lle lo dixen de outra vez. E a partir de aí, pois, seguimos adiante e nada máis. Pero o que vamos a tratar en este punto, como dixo o señor alcalde, é estimar ou desestimar. Ese é o que vamos a facer, esas alegacións. E creo que quedou todo bastante claro. Vamos a logo pasar a votación. Votos a favor? Votos en contra? Votos en contra? E votos a favor? Votos en contra? Vamos ao seguinte punto. Seguinte punto número 4 é o expediente número 1199-2021, que é o recoñecemento de compatibilidade da empregada pública para o desenvolvemento da actividade rural. Ben, a funcionaria, como teñen na documentación, solicita a compatibilidade para a actividade. Tal como informa o secretario, para poder aprobar hai que cumprir o requisito que as retribucións complementarias non superen o 30% das básicas. Por lo que neste caso foi necesario que a funcionaria presentase o escrito renunciando ao importe que excedese dese 30%. Consta no expediente o escrito e, polo tanto, como se cumplen todos os requisitos, creo que debemos aprobar a compatibilidade solicitada, como xa se fixo noutras ocasións con outros traballadores que o solicitaron e reunían os requisitos. Bueno, é un caso máis que non solicitan compatibilidade. Eu, pola miña parte, non vexo ningún inconveniente en darlle, outros traballadores deus tamén, e están cumplindo perfectamente co seu traballo. Se non cumplen en algún momento, pois xa lo direi, de momento están cumplindo perfectamente. Entón, bueno, pois é un caso máis que temos aquí. Non sei, Isabel, algún tema para tratar? Non, é un dereito que ten a traballadora e, polo tanto, hai que concederlo. Correcto. Ana? Sí, nada, totalmente de acordo. Valentín? Totalmente de acordo, señor alcalde. Vale, moitas gracias. Bueno, pasamos logo a votación deste punto. Votos a favor? Gracias. E expediente, bueno, punto número 5, é o expediente 1014-2019, que a modificación do artigo 6 da Ordenanza Fiscal número 18, reguladora da tasa polo servicio de recollida de residuos sólidos urbanos. Bueno, esta modificación realízase a proposta de tesorería co objetivo de conciliar os padróns que son anuais das posibles modificacións nos mesmos que se aplicarían cando se confeccionase o novo padrón o ano seguinte, en que se solicitaran altas ou baixas. Isto, que se hai unha modificación nos recibos, que
tendrán efecto no padrón do ano seguinte, como rodaxe e esas cousas, non? E, bueno, é unha proposta de tesorería e bueno, traemos a plena. Isabel? Este é outro dos inconvenientes por delegar as competencias en Diputación. Xa os veciños desde esa delegación estuveron bueno, con unha serie de prexuicios, porque o padrón estaba mal configurado desde o Concello, cando se le enviou os datos á Diputación, e eso é palpable, non digo eu, mitad dos recibos estaban sin domiciliar, outros viñan a nome dunhas persoas que nin siquiera xa residían aquí. Eu sempre me mantuven en contra da delegación na Diputación, e isto, unha vez delegado a Diputación, pois, o máis normal, e eu estou de acordo ca tesoureira, é que os padróns sean anuales. Non nos queda outra, eu votar a favor, pero isto é outro perxuicio máis de delegar as competencias en Diputación, que 2 anos despois de xa delegar as competencias aínda teñen erros nos padróns por falta de ter o padrón actualizado neste Concello desde que vostede, recordemos, bueno, despideu a figura do recaudador. Ahora vai me dicir que era un tema ilegal e usted tiña que, cando había un acordo entre toda a corporación anterior. Non teño máis nada que dicir. Ben, señor. Gracias, señor alcalde. Bueno, a ver, nosotros entendemos que esta modificación que se trae aquí pois se fai de cara a eficiencia no traballo dos funcionarios de Concello, pero o feito é, como quedou tamén claro na comisión, o feito é que esta modificación, pois, supón que se eu vendo un piso a principios de ano, pois teño que pagar o recibo da basura durante todo o ano, ainda que non faiga o gasto, digamos, non? Ainda que ese feito pois, se comunique, ese cambio de titularidade se comunique no mes de xaneiro, pois eu teño que facer o pago de toda a tasa durante todo o ano. Para nós, evidentemente, isto supón pois, un trato injusto de cara aos veciños. Eu xa sei que me van a comentar o mesmo que me comentaron en comisión, que isto se fai con outros impostos ou con outras tasas, pero isto non significa pois, que non siga sendo injusto. Se eu vendo a miña vivenda aquí e compro outra noutro concello e o faigo no mes de xaneiro, pois estarei pagando 2 recibos de basura cando en realidad só teño unha vivenda. Bueno, para nós isto é manifestamente injusto por moito que se faiga noutros casos. Eu entendo o informe da tesoreira, eu entendo que isto se fai, pois, como decía antes, de cara á eficiencia. Entendo que o cobro deste recibo semestral pois, pode supoñer un incordio para os funcionarios, pero neste caso pensamos que esta modificación pois, é un perxuicio para os veciños, polo que non a vamos a apoiar. Vale, Gracias, señor alcalde. Señor Franco, ven vostede mal informado, me imagino que o señor alcalde se le vai a decir agora. Eu non vou a falarme. Sobre o particular, non somos capaces de gestionar os nosos impostos desde que vostede decidira mandarlos á Diputación, e isto ven a corroborar, e yo estaba dicindo antes el señor Arrego, a corroborar que nos tutelan cada vez máis desde a Diputación. Eu creo que ao final van nos meter aquí un administrador ou tal, e cerraremos as portas e demás. Eu llevamos a votar a favor, porque, claro, isto é asumir a mala xestión e a incapacidade. E non teño nada máis que dicir, señor alcalde, é unha pena. Gracias. moi ben, gracias. Bueno, normal que dentro da oposición as cousas que funcionan ben, pois que ou non se fale delas ou que se diga que funcionan mal. Eso é sí. Bueno, aquí quero dicir que o que antes estaba mal, Isabel Rego, agora está ben. Sí. Perdón, disculpe. O que antes estaba mal, agora está ben. Peor. Señora Rego, unha primeira chamada de atención é a primeira. Vale. Non me deixo máis remedio. Antes os padróns pois, non estaban confeccionados correctamente, pois, polo que sexa, non creo que sea un tema político, mas ben será pois, un tema de, pois, o mellor de escasez de personal, un tema técnico, un tema informático, o que sea. Non estaban ben os padróns como digo. E agora en Diputación están ben, logo aí xa demos un paso adiante.
Antes recaudábase mal, non se recaudaba, e agora recaudase. E digo non se recaudaba, e podo decir, porque temos os informes de tesorería, temos os informes de cando entramos no plan de axuste, donde se di como estaba a recaudación en ese momento, podenos ver. En ese momento había máis de 600.000 euros sin recaudar o pendientes de recaudación. Algúnas licencias de algún edificio que se fixo, creo que recordar que eran sobre 80.000 euros que quedaron sin recaudar. Bueno, desto podo falar moito. Non me veñan aquí dicindo que pasar a recaudación a Diputación que foi un error, que é unha cousa mal feita e tal, porque eso sí que me enfada. Dado a situación que había en recaudación nese momento. E despois, en canto ao tema de se unha persoa compra un piso a principios de ano e todo eso, é como se compra un coche ou como se compra outra cousa. Vostede se compra un piso e ten pagado pois o lixo de todo o ano, pois negociará ca persona que lle vende o piso e será ao revés, como todas as cousas, señora Franco. Eu outro día fixe unha operación en Narón e pasou eso, entón eu teño que negociar con outra persona, se me quere pagar esa parte ou non, pero entra dentro das condicións. Non creo que eso sexa un problema que agrave aos veciños do Concello de Ortigueira. Son peor outras cousas que se fixeron mal, estaba mal, e agora, pouquinho a pouco, vámonos poñendo. Pois ben, leva tempo, pero poñémonos ben. E nada máis. Bueno, pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Bueno, o seguinte punto... Bueno, gracias. O seguinte punto é expediente número 1156/2021, que é modificación das bases de execución do orzamento municipal. Aquí trátase dun trámite técnico, tanto por intervención como por tesorería, infórmanos que é necesario que nas bases de execución do orzamento se regulen tamén os anticipos de caixa fixa, por lo que se propón a modificación das bases no sentido de incluir dita regularización. Este é o que lles quero, os que decía ahora, era un pouco a conto, de que va pouquinho a pouco, vamos indo poñendo as cousas ben e as cousas en orden. Anticipos de caixa fixa son pagos con mellor hai que facer para pasar un ITV ou para trámites así, gastos dese tipo. Iso ten que estar, ou debe de estar regulado dentro das bases de ejecución do orzamento municipal. E así o facemos. Ten a palabra, señor Rey. Sí. Bueno, só matizarle unha cousa, señor Muras, as tasas urbanísticas non é competencia de Diputación, senón que é do propio Ayuntamiento, cando se fan os edificios. O señor sabía. Que tasa? O ICIO, señor Muras, o ICIO que acaba de dicir que eran 60.000 e 80.000. Sí, claro, pero recaudábase, sí. Non, acaba de dicir que non, bueno, pero estábamos falando de outro tema, que non Sí, estábamos falando dese. Pero estuve mencionando. Claro. Pero, mire, señor Muras, deste punto vou explayar un pouco. Gustaría facer, a ver se o tenga ben, que me dixera quen fixo o presuposto. Porque, mire, acaba de dicir a palabra clave, ahora estamos facendo as cousas ben, non? Non dixo. Acaba de dicir que teñemos que incluir a base de caixa fixa. Bueno. Señor Muras, con esta modificación demostra varias cousas. Ainda que a vostede diga que é un tema técnico, modificaron as bases de execución dun presuposto aprobado en abril do 21 e modificadas agora en novembro, demostra en primeiro lugar que os técnicos do Departamento Económico do Concello de Ortigueira non estaban presentes á hora de confeccionar dito presuposto. Iso para empezar, porque quen se dá de conta de que falta esa base é a señora Tesoreira. Pero sígolle máis. Eu entendo que vostede, no seu afán de crear un presuposto, porque xa chocaba moito desde o ano 17, ter eu entendo a súa premura, e máis por encima para darlle a cabeza a señora Vázquez, que era a súa concelleira de Facenda, e así sacar un presuposto. Mire, señor Muras. E despois, mire que me fastidia a min ter que darlle razón ao Partido Popular cando di un presuposto corta e pega. Non mo falla. Sí, pero mire, foi un presuposto de copia, corta
e pega, señor Mura. Non creo. Pero sí, pero debeu ser dun presuposto feito polo Partido Popular. Bueno, Sí. Bueno, a vista estuvo do incremento dos ingresos que tiña como da piscina e tal. Porque, mire, señor Muras, non é que agora esteña facendo ben. No presuposto do 2017, se usted copiara por ese presuposto socialista, se usted copiara, ou tiña a ben o pedirmo, xa había na base 24 os anticipos de caixa. Sí, señor Muras, non creou vostede agora novo. Xa daquel tempo había esta partida que di vostede. Polo tanto, un presuposto que estuvo en vigor desde o ano 17 hasta o 21, que nunca se modificou unha base, de presupostos, usted, teño aquí o presuposto, se o quere ver, as bases 24. Se o quere, trouxenllo, por se quere botarlle un vistazo para o novo presuposto. De todas formas, fixo un presuposto que pasará a historia por ter máis modificacións de crédito habidas e por haber. E aquí, señora Franco, vostede que apoiou este presuposto, que tanto dixo que gracias ao seu apoio iban cobrar 70.000 as Promor, aproveito para dicir que aínda non cobraron os 70.000 euros. Vai de botar a culpa ás Promor, pero a realidade é que as Promor leva 2 anos e aínda non cobraron os 70.000 euros prometidos. Igual para a Navidad, seguramente, vostede lle los diga. Seguimos sin as subvencións dos socorristas, dos deportistas tamén. Mire, señor Muras, sigue usted pertenecendo á velha escola do Partido Popular e así o vemos a facer un presuposto, pois poñámoslle modista. Se usted copiara polo presuposto socialista, non tiña ahora que modificar a base 26 bis e a un mes escaso de que acabe o ano. O sea que vai usted co tempo bastante apretado. Digo eu que este retraso tamén o pago das subvencións ás Promor terálle que botar unha reprimenda ao seu concelleiro de Facenda, máximo responsable da confección dun presuposto. Non teño máis nada que dicir. Pódeme dar lectura da base do presuposto que falsamente di que fixo vostede? Sí, e hai un error no Concello. Sí, xo sei que hai un error no Concello, pero a base está, verdad? A base está. Hai un error no Concello. Pode dar lectura, eso? Non lle teño por que dar. Usted sabe que está aquí. Houve que modificar a base 24 no presuposto do 2017. Estamos no Concello de Ortigueira, non no Concello de Guitiriz. Non no Concello de Guitiriz como puxo vostede. Sí, pero estaba a base, non? Por favor. E usted dase conta agora, verdad? Non me fale de copia e pega. No, copia e pega no, copia e pega no. A base estaba aí. E puide haber anticipos de caixa todos estes anos. 4 años despois se dan cuenta ahora. Se dan cuenta ahora. Que pone Guitiriz. Pero yo sabía que había ese error. Señora Franco, por favor. Entendo que é un tema meramente técnico, co cual, non temos nada que decir. Sí, bueno. señor alcalde, moitas gracias. Lle dá un dato unha concelleira sobre un asunto de un presuposto que presentou o Partido Socialista, que vostede pertence, e nos dice 4 anos despois que había un erro. Oxe, lo dice No, hoxe. vamos a ver, é unha anécdota. No, pero a anécdota non é. La anécdota non é esa. A anécdota ven que vostede lle bota en cara a unha concelleira un asunto que ven de 4 E anos. un error o ten calquera, incluso era. Sí, Ese é o que lle quero dicir. me parece correcto que vostede lle diga eso, pero, bueno, me parece, cando menos, anecdótico, sí, pero que non raya casi nos perpentos, si me permite a palabra. Bueno, o que lle teño que dicir eu é, a base de caixa fixa, como ben dixo a señora Rego, ten que estar no presuposto, e menos mal que temos unha tesorera, pois que se dá conta deste tema e ven a poner orden nun presuposto que eu xa lle dixe naquele momento que era caótico.
e que era un corta e pega. E acepto todo menos que é o do Partido Popular, señor Arrego. Imposible que sea do Partido Popular algo parecido. Algo parecido é imposible que salira das filas do Partido Popular. Do de ahora mismo que estamos aquí sentados e dos anteriores todos. Xa lle digo, No teña de seguro. plano, Bueno, podemos pode finalizar ou continuar ou bueno, vou a finalizar. Non sei, Claro. señor secretario, finalizo ou... como queires. Bueno, menos mal, gracias á señora tesorera. Antes lle fixo unha pregunta a señora Rego e sería bon que nos dixera quen foi o cerebro que fixo este presuposto. Porque levamos feito en 4, 5, 6, 7 meses máis enmendas, máis historias a un presuposto que xa lle dixemos que non iba a arreglar ningún problema, e máis que iba a causar máis problemas dos que iba a arreglar, e agora está vendo vostede que isto é así. Que van a pensar os señores veciños? Pois que temos un gabinete económico, un concelleiro de Facenda que temos ali, ou non sei se foi ele o responsable do presuposto ou quen foi, pero o que nos estamos dando conta é que isto é un desastre, señor alcalde. E, bueno, esperemos que esta sea a última, porque xa estamos acabando o ano e tal. E, por favor, hoxe que inauguramos a residencia de Aspromor, págueles canto antes. Moitas gracias. Mire, señor Valentín, eu agradecerlle que non se desvíe dos puntos, porque iso se o ten que comentar, pode comentar en probas e preguntas, temos os... No, pero que Non é o caso, o ben o presuposto. non é o sitio, fago a favor, teña un pouquiño de respeto ao pleno. Outra vez. Sí, pide respeto ao pleno. Despois, voulles decir, con respecto a este punto, son temas técnicos, puramente técnicos, tal como dixo a señora Ana Franco. Cousas que non deberan, nun pleno normal, non teñen ni debate. Simplemente é un tema técnico, o que os tanto intervención como tesorería dicen que ven que este así, puides omitir no seu momento ou non, son cousas que eu creo que os políticos no tema das bases de execución a redacción pura e dura do presuposto normalmente, excepto a señora Rego, pois normalmente non nos metemos nesa redacción. Tamén se equivoca, como vimos, tamén pon copia e pega Concello de Guitiriz, pero non lle gusta oído, pero bueno. É unha broma. Teño outra anécdota eu para usted, non se preocupe. Que non se preocupe, que Teño outra anécdota. non pasa nada, Eu teño moi boa memoria, teño unha anécdota. xa o corregimos. E, bueno, vamos a pasar a votación deste punto, que sería un punto de 1 minuto, e levamos 15. Votos a favor? Votos en contra? A favor. Sí, unanimidade. Bueno, siguiente punto é a ratificación e convalidación do decreto de alcaldía 2021-867. Bueno, aquí trátase de convalidar o decreto número 2021-867, no que se resolve engadir ao acordo adoptado polo Concello Pleno o día 9 de setembro de 2021, polo que se aproba participar a segunda fase do posto adicional do 2021 os puntos 6 e 7 segundo o modelo facilitado pola Diputación Provincial e que se omitiron no acordo plenario. Adoptouse a resolución porque cando se detectou esa deficiencia xa non había tempo material para convocar un pleno antes da finalización do plazo de presentación de solicitudes a documentación da Diputación Provincial, polo que é necesario ratificala e convalidala para presentar o acordo do pleno na Diputación Provincial. Un acordo plenario que hai que resolver no pleno, non ten outro tempo. Señor Rego, ten a palabra. Pois causoume extrañeza que trouxéramos que faltaran 2 puntos, porque nestes pos sempre ou nos faltan puntos ou hai algún error nas cantidades, é dicir, o contenido de todos estes plenos son errores e falta de cousas. Eu espero que daqui ao que cabe a legislatura sean uns plenos un pouco máis consistentes, para debatir, pues non sei, ordenanzas e todo iso, que é onde se ve cando un grupo de goberno é o que traballa. E cando falamos da anécdota, acuérdase vostede, señor Muras, tamén, cando vostede firmou a providencia do Concello de Muras, acórdase? Pois non hai tanto, e foi nesta legislatura. Así que non me fale usted da anécdota. Non teño máis que decir. Señor Rego. No, nada que decir. Valentín. Nada que añadir, señor alcalde. Ben, bueno, pasamos a votación deste punto. Votos a favor? A favor, sí. Unanimidade.
Bueno, ahora temos moción de urgencia, temos que traer moción de urgencia expediente 980/2021, que é a aprobación da conta xeral do ano 2020. Como lles informei na comisión informativa, o día que se convocou o pleno era o último día de exposición ao público da conta xeral, polo que non se pude incluir na orde do día. Agora xa están todos os trámites realizados, por o que se pode someter a pleno. A urxencia ven dada porque debemos de ter presentadas as contas tanto no Tribunal de Contas como no Consello de Contas para numerosos trámites, o de todos os anos. Entón, o que agora debemos de votar a urxencia. Entonces, votos a favor da urxencia. Bueno, sometida a urxencia, agora vamos ao punto, ao fondo do asunto, que, como saben, a conta xeral do ano 2020 foi dictaminada pola Comisión Especial de Contas o día 30 de setembro de 2021. Exposto ao público previo anuncio no Boletín Oficial da Provincia do día 6 de outubro de 2021 por un plazo de 15 días hábiles aos efectos de que as persoas interesadas presentasen alegacións. Non se presentou ninguna alegación según o certificado secretario e, polo tanto, agora temos que proceder a sometelo ao pleno e remitilo ao Consello de Contas e ao Tribunal de Contas. A conta xeral está composta polos seguintes documentos: balance, conta do presuposto do resultado económico patrimonial, estado de cambios no patrimonio neto, estado de fluxos de efectivo, estado de liquidación do orzamento, memoria e atas de arqueo das existencias en caixa referidas ao exercicio 2020. Bueno, de toda esa serie de documentos que están expostos ao público e que son para consulta de que non queira ver, quizás o máis relevante sexa o estado de remanente de tesorería, que arroxa un resultado de 2.377.572,47 euros. Bueno, uns cartos que temos aí para cando podamos facer uso deles dirixidos hacia inversións necesarias no Concello, pois temos casi 2.400.000 para estas cousas. Bueno, realmente a conta xeral, como sabes, é un documento técnico e, bueno, ben redactado e Isabel, ten algo que decir sobre a conta xeral? Ana? No. E Valentín? Nada que añadir. Bueno, pasamos logo a votación. E votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ahora temos a seguinte moción de urxencia, moción de Primeiro Ortigueira, instando ao Goberno Municipal a facer mantemento de diversos espacios públicos municipais de recreo, así como a creación de novos parques infantís. Ten a palabra a señora Franco para que lea a moción para despois poder tratar a urxencia. O Concello de Ortigueira é un concello eminentemente rural. Con 22 parroquias é necesario ser sensibles coas familias que viven, habitan, traballan e continúan dando vida a esas parroquias. Por iso consideramos que as áreas de recreo de todo o concello deben servir para axudar a que ese entorno rural continúe acollendo a todas as familias que desexen vivir en Ortigueira. A realidade é que moitas destas áreas de recreo están totalmente abandonadas, pistas deportivas onde medran as ervas como a Mera de Baixo, parques infantís que representan un serio perigo para os nenos como el Ladrido, campos de fútbol desaparecidos como San Adrián, refuxios a carón do río descuidados como o do río Mera no lugar da Fraga, cerca do Ermo, ou a área de autocaravanas totalmente abandonada en Loiva son exemplos de lugares de esparcemento dos que os veciños non poden disfrutar porque necesitan dun mantemento que levan algúns casos incluso anos sin facerse. Hai ademais parroquias onde os nenos non teñen un pequeno parque infantil onde pasar a tarde, como ocurre en Senra ou Barbos e que as familias levan demandando anos. Por todo isto presentamos este pleno o seguinte acordo: instar ao Goberno Municipal a facer o mantemento de todos estes espacios públicos de recreo nas parroquias, lugares deportivos, áreas recreativas, parques infantís, etc., así como a creación de pequenos parques infantís en parroquias onde o número de nenos pequenos así o demandan, como ocorre en Serra ou en Barbos. Señora Rego? Bueno, eu estou de acordo ca moción. Os centristas en abril deste ano presentamos unha moción, de feito varias máis,
varias máis solicitaban a necesidade dun parque infantil en Senra. E, bueno, eu en numerosas ocasións e tamén a través de instancia xeral, xa para que vostedes se levara o mérito, pese a que pensa que eu estou aquí para boicotealo, que eu non son de meter logros polas páginas web, nin en Facebook, nin en nada, foi instancia xeral para que vostedes se poñeran as pilas. E intentara, incluso eu lle dicía que sería beneficioso un lugar céntrico que era en Senra, porque así aglutinaba a maior cantidade de nenos na pista deportiva. E con referencia ao escolar de Loiba, teño a sorte de que próximamente vai ser o San Julián e seguramente pois o acondicione un pouco. Trouxenlle fotos, están os xogos rotos. Seguramente a señora Franco, agora que está coñecendo Ortigueira, que antes vivía en Manhattan, pois seguro que o puido ver, perdóneme por un pouco de coña, porque... E, señora Franco, eu voulle dicir o que xa nos dixo o señor Muras, a ver se a vostede lle fai máis caso, porque a mí está visto que non. Intento de facer para que sea un logro para él, pero, mire, o señor alcalde díxonos, e usted acordará, se le ata, anuncia que se está a facer un estudio das necesidades de todos os parques infantís. As cuestións menores as asumirá directamente o Concello, mentres que as de maior entidade financiarase con cargo a subvencións. A idea é reformarlos, porque estes parques xa teñen certa antigüedade e crear algún máis. Non? Foi así, foi correcto, non? Vale. E eu, de todas as outras deficiencias que teñen lugares públicos, menos mal que vamos tendo suerte de que vamos tendo bodas e que elixen certos espacios públicos do Concello, que é a maneira de que os vayan acondicionando. Enhorabuena a toda esa xente que se está a casar. Evidentemente, voulle dar outro dato. O Parque Infantil do Peago, para que sepa o que nos vai tardar en arreglalo. Mire, foi aprobado nun POS no 2015 e foi acabado no 2020. Se lle fai unha idea que os nenos, mire, do Peago, 5 anos por encima, os da hora xa non creo que disfruten nin do tobogán. Pero, bueno, eu vou votar a favor da súa moción, faltaría máis. Muchas gracias, señor alcalde. Pois nosotros tamén vamos a votar a favor, igual que votaríamos a favor de que non contamináramos o planeta e cousas parecidas. Estamos a favor. Nosotros tamén levamos moitas fotos, máis de 30 mocións levamos presentadas no que vai de máis de casi 3 anos de legislatura, e xa ve o que está a suceder, que ten que vostede poner unha moción casi genérica de arreglar un pouco todo. Eu acaba de decir a señora Rego de canto se tarda aquí en facer as cousas, desde o ano 15, dixo, non? Bueno, señora Franco, nosotros intentamos que se faigan as cousas e tal, pero presentamos, xa lle digo, moitísimas mocións e estando de acordo todos, creo, que o Concello de Ortigueira cada día ten menos servicios e cada día está en peores condicións, pois non teño máis que intentar, voulle votar a favor para ver si, como dixo a señora Rego, lle fai máis caso a vostede. A min está claro que non. Moitas gracias, señora Carlos. Moitas gracias. Bueno, eu simplemente dicirles que, a ver, que é moi fácil, dende a oposición é moi fácil, te digo. Fácil, temos que facer un pouco de todo, facer pistas, arreglar, bueno, todas as cousas que nos piden unha tras outra, sabendo, no fondo sabendo, total, pedimos, nosotros non o vamos a ter que facer, aí lle vai o paquete, xa o fará el, que non vai poder facelo, porque non vai ter cartos para facelo, pero no pleno queda ben. Sabemos todos, bueno, dicirles varias cosas. En primeiro lugar, os méritos, señora Rego, os méritos non son meus, os méritos son do pleno, son da corporación municipal, son do concello, son de todos, porque se se aproba un POS ou se se fai con cargo remanente, pois hai que traerlo ao pleno e aprobalo dentro do pleno.
E logo, eu as pilas, podo dicir que as teño postas. Bueno, dixo moi ben, leo moi ben o que eu dixen, e así vai ser. Claro. É dicir, que con cargo a POS e con cargo ao Plan de Obras e Servicios da Diputación, con cartos da Diputación, pois iremos facendo pouco a pouco parques. Este ano, ven nos o POS agora, e este ano pois vai ir unha partida importante para parques infantiles. Non é que, non sei se os soubo por algún sitio ou se non, pois eu digo eu. Vai ir a proposta, despois hai que traer ao pleno e hai que aprobar. Pero o que vai ser a proposta da alcaldía e unha parte importante dos cartos que recibimos de Diputación, que gracias á Diputación que recibimos. Pois, bueno, vamos a usar. Despois, como vistes aí un momentiño, temos de remanente, que tamén o temos por haber feito unha boa xestión económica, máis que nos pese, ou vos pese, temos un remanente de tesorería de casi 2.400.000 que tamén podemos facer uso del para estas cousas e que antes nin tiñamos, nin podíamos facer uso. Agora sí. Entón, as cousas, isto é a verdade. E despois, con respecto ao presuposto, ben sabedes o que hai. Sabedes perfectamente que temos un presuposto de 5.900.000, donde un 60% ou casi se vai en personal, 2 millóns e pico en gasto corriente, un festival que se nos van 500.000 e que nos queda nada. Nada porque se distribuye todo, euro a euro. Eso tamén lo sabedes todos. Entonces, vamos a ver, o alcalde e o goberno hai que meter moita presión. Toda a presión que poidamos porque ten que facer cousas e ten que tirar para adiante. Pero tamén teño que defenderme nese sentido. Teño que dicir a verdade. Vale, eso creo que o entende todo o mundo. Despois temos outra cousa, hai sitios onde sí que queremos facer parques, pero non temos os terreos. Entonces tamén temos que ver a forma de ter os terreos, senra ou non sei se en barcos. Porque ahora mesmo os sitios que temos son pistas polideportivas. Se ocupamos un trozo de pista polideportiva, un cacho de aparcamiento, pois bueno, ahora mesmo este tempo de pandemia pois non pasa nada, pero despois veñen as festas e todo eso, unha cousa non encaixa moito ca outra. Entonces, temos que ter eses sitios ou acordarlos cas asociacións de veciños para poder facer isto, porque mesmo en Diputación, pois, cando presentamos un proxecto, como sabes, piden a disponibilidade de terreos, e en outras parroquias igual. E os parques, son parques, bueno, que antigos e do ano de, ao mellor 2005 en adiante, que se foron deteriorando, e que hai que ir pouquinho a pouco los que ir cambiando. Eso é o que vamos a facer. Este ano non podemos todos. Este ano vamos a facer unha parte, porque outra parte ten que ir para arranxo de pistas. Pero bueno, cantos cartos metemos na biblioteca? Más de 300.000 euros na biblioteca. Para arreglar a biblioteca, que é unha obra que se fixo, pode se dicir, hai 2 días. E como eso na piscina, e se non é na piscina en outro sitio, agora temos que arreglar a fachada do Centro Social de San Adrián, e temos que arreglar o valero este de tellas de encima do pleno, encima do teatro, o mercado municipal, os edificios, e así, caise un tras outro. Entón tamén temos que ter cartos para eso, non? É dicir, que sí, que é verdad, que pedir hai que pedir, pero non é porque non queiramos facer, ou porque teñamos os cartos aí parados no banco e que nos queiramos invertir, é que non os temos, ou non os tiñamos, ou tiñan que meterse noutro sitio, é por eso. Bueno, non estamos de acordo nisto, pero xa polo que digo, polos motivos que digo. Bueno, votos a favor, non? Podo falar? Sí, podes falar, sí. Bueno, nosotros, creo que a exposición de motivos, a exposición que fixemos explica claramente o que nosotros pretendemos. Aquí non se trata... Sí, continúa. Perdón, aquí non se trata de grandes obras nin de grandes presupostos. Os parques infantís, supoño que sí, pero en moitos casos é simplemente mantemento do que hai. Poño un exemplo, outro día que estuvemos ali no refuxio que hai no río Mera, cerca do lugar da Fraga, o contenedor estaba totalmente roto, estaba cheo xa desde facía varias semanas. A zona estaba sucia. Aí non se trata de reconstruir a área, se trata de que vaya unha cuadrilla que limpe, que se recolle o contenedor a menudo e que se cambie. Aquel estaba totalmente
rajado de arriba a baixo. Se quere despois lle poñemos unhas fotos que xa as publicamos outro día nas nosas redes sociais. O poño outro... Xa está cambiado. Bueno, pois alegro. Poño outro exemplo que a mellor tamén tampouco requiere de un gran presuposto. Na zona deportiva da Preguiza, por a parte de atrás das porterías, hai unha zona chea de alambres que agora que de noite os cativos xogan ali, cando vai a recoller o balón por ali, pois calquera se pode clavar un alambre en calquera. Arreglouse e volveu outra vez a romper outra vez. Pero Hai que meter todo está roto, creo que saben como está. Bueno, eu non estou falando de invertir 100.000 euros nun parque infantil. Eu estou falando de que hai cousas que xa están feitas e que non, algunhas son de mantenimiento que pode facer o propio personal do Concello, ou de limpieza, ou de estar un pouco pendentes deste tipo de cousas. É verdad que o do parque, aquí poñemos dous exemplos en Serra de Embargos, porque é verdad que son dúas parroquias na que hai bastantes nenos e que non teñen un sitio onde poder xogar todos xuntos, non teñen ali unha pista deportiva en Serra, pero que non, para nenos de 3, 4, 5 anos non lles vale. Entonces, bueno, o que pedimos é eso, darle un pouco de vida ás parroquias, que ao final son as que están mantendo a todo o Concello, e non pedimos aquí grandes inversións, o que pedimos é un pouco de mantemento do que é un pouco de cuidado das cousas. Eu agradezco que cando publicamos ou cando facemos, pois, si ten o efecto de que esas cousas se rectifiquen, pois nosotros encantados, porque para eso facemos. De feito, sí, vamos a ver, a veces non nos damos conta de todo, o mellor a Fraga Ermo, pois, últimamente, pois, o mellor polo que se o concelleiro, pois non foi, ou non fun, e non o vemos. De feito, mira, foi posto en redes sociais e está arreglado. Pero se chamas a Miguel en ese momento, mira, aquí hai un contenedor roto, tamén iba a estar arreglado igual, o mismo. Exactamente o mismo, ainda que entendo que dentro da oposición, pois, son as cousas as redes sociais para que a xente vexa que a oposición, pois, que está traballando. A coñecer o Concello, como decía a señora. Pero bueno, outras cousas é que moitas veces, bueno, a veces ou non nos damos conta e outras veces non dá tempo, depende do que sea. E outras veces non hai unha solución efectiva boa para iso, porque ao mellor a rede aí na Preguiza hai que cambiarla toda. Non podemos, porque un balonazo volve a romper outra vez, entón temos que meter pois outra rede. E despois, en canto a que ao mellor estamos falando de poucos cartos, non hai. Un parque pequeno costa 100.000, 150.000, moi fácil. E un parque de 50.000 euros é un parque moi pequeniño. E se non, nos proxectos cando vexemos, pois nos vamos a dar conta deso. Son elementos caros. Pero bueno, hai no que ir facendo, pouquinho a pouco, como dixen, e xa está. E, por suposto, nosotros agradecidos de que o que vexades, que non lo digades, para que se poida dar solución. E tamén, se ve alguma cousa que se arreglaban, pois que se arreglou, que quedou bonito tamén, estaría ben que non lo dixerades, que tamén nos anima. Por exemplo, a plaza de Isabel II, moitas gracias, cambiou a madeira, quedou máis bonita, poñéronse flores, bueno, pero para todos, porque coincidía que había unha boda, pero tamén para que quede, e para que os veciños das parroquias sepan que ese lugar é de todos. Sí, pero canto tempo levaba sin limpar? Eu que vou. Pois un mes. Sí, bueno. E as flores no verán estuveron as jardineras e todo precioso. Precioso. Ahora teñen que casarse no campo da Torre. Pero bueno, aquí é o que está ben aquí neste Concello coa oposición. No, que eu estou de acordo. Vamos a votar logo urxencia. Temos que facer as dúas votacións unha tras outra. Votos a favor da urxencia. Vale, e votos a favor do fondo. Vale. Bueno, e nada, gracias, Ana. Seguinte punto, moción de urxencia, que é moción de primeira ortigueira instando a Diputación Provincial a reparación inmediata da estrada DP 4402. Esa palabra, Ana. Gracias. Bueno, a estrada DP 4402 que discurre entre a Ponte do Val do Couzadoiro, hai unha zona que leva máis de 7 meses con un problema de derrumbe, co posiente estreitamento da estrada e o perigo que isto supón para os veciños da parroquia de Couzadoiro que transitan este vial diariamente. A pesar das continuas queixas dos veciños, esta situación levase moitos meses en que a Diputación da Coruña fixese nada por arranxala. O inverno e as chuvias probablemente empeorará o estado deste vial con máis derrumbes, o que dificultará ainda máis non só o tránsito por esta estrada, senón o posible amaño posterior.
Por todo isto presentamos a este pleno o seguinte acordo. Primeiro, instar a Diputación Provincial da Coruña a reparación inmediata do derrumbe na estrada DP 4402 na parroquia de Gozadoiro. E segundo, enviar o acordo adoptado por este pleno do Departamento de Obras da Diputación Provincial da Coruña e ao seu presidente. Sí, bueno, eu estou completamente de acordo en que seguiste a Diputación. A mí extrañame, a verdad, porque as boas relacións que ten vostede co presidente da Diputación non a teña xa arreglada. A verdad que me extraña. Bueno, entendo que estarán facendo gestións para reparar primeiro o firme de Loiva, que é un pouco máis, porque esa vai haber inauguración. Digo yo por iso, nada máis, señora Franco. Entonces, sí que é certo o que acaba de dicir a señora Franco, que vai haber máis derrumbes. E recordaramos esa pista de Chaelo, que tanto que a fixeron mal as calderas, que vivemos dicindo continuamente, e agora vai levar moitos cartos para intentar reparala, porque ainda este inverno vai volver a caer todo se non se ponen outras medidas. E as pistas é certo que as hai que reparar. O que me extraña tamén é que o vigilante da Diputación, o cal eu teño o gusto de velo prácticamente un día así e outro tamén, que non touvera constancia de todo isto. Porque sí que é verdad, polo menos, xa che digo, no tramo da Diputación, non sei se é para ver a obra tan hermosa que quedou, de Loiva habitualmente vai prácticamente un día así e outro día tamén. Así que por iso me extraña que non diga da Diputación de Couzadoiro, pero vai nos dar máis información ao señor alcalde, seguramente. Normal. Claro. Gracias, señor alcalde. Usted a veces ten sentido de humor, si verdad. Claro. Que é simpático. Señora Franco, a esta moción tamén llevamos a votar favorablemente. E entendemos que esta pista, e é verdad que nos lo dixeron moitos veciños desta zona, que leva meses en mal estado e que se agora se vai a poñer peor. E lle repito que lle dixen antes, ojalá teña vostede máis sorte do que temos os demais, porque cuestións como esta se presentaron nesta legislatura moitísimas veces e a cuestión foi a mesma. E señor Mura, si vai a facer un post, si vai a saber, pois fale co resto da oposición para ver si consensuamos todo, non solamente o que vostede se lle ocurre, e logo trae aquí e veña a votar, senón, pois, bueno, moitas gracias, señor alcalde. Moi ben. Bueno, señor Rego, extraño moito, mas ben lle digo que non é verdad, que vira o vigilante da Diputación todos os días por Loiva, porque entonces temos un problema. Sí, pois debemos ter, sí. É habitual velo. Xa forma parte do barrio do Picón. Porque o hai 2 meses, No, ese sí, hombre, ese sí. Pois non hai outro. Ah, no, pois Mire, no. bueno, é igual, vamos Vale. a ver. Con respecto a este punto, eu comento iso o que sei de Diputación. Falei cos técnicos de Diputación e xa en 2 ocasións. O tema está en que é unha obra importante, unha obra de conservación, unha obra onde se hai que meter e requiere un presuposto grande, por un lado, e baraxáronse varias opcións. Unha delas, incluso, foi presupostouse abrir o vial un pouquiño máis pola parte de arriba, desmontar tamén, facer unha cuneta de hormigón para poder desviar o estreito que é esa carretera, para poder desviar o tráfico hacia a parte de arriba e poder estar traballando na parte de abaixo. Imaginadvos que obra supoñen que hai que facer aí. Non saben exactamente ese desprendimento hacia abaixo o que vai a supoñer, que escoller hai que facer e como hai que facer. Bueno, é unha cousa de Diputación, é unha obra de Diputación, parados non están, nin os técnicos, porque constan que están pedindo presupostos, a empresas de aquí, incluso, e están con esos temas. Alarma un pouco porque se ven os elementos estos de protección que están postos ali, pero que están traballando no tema. Pero é unha obra que non poderá ir con cargo ao presuposto de conservación de estradas de Diputación. É algo maiores, unha obra de máis calado. Pero, bueno, vaise facer, non?
E nós estamos, pois, o mismo, xa non é como digan os veciños, é que circulo por ali bastante a menudo. E ben o vexo, pero bueno, cando poidan facer, pois lo fan. De momento, digamos que se pasa, e bueno, a ver cando se pode facer. E nada máis, e señor Rego, da carretera de Loiva xa falamos, agora estamos falando de Couzadoiro, non sei cando se inaugurará de Loiva, xa expliquei no seu momento o tema do firme, que se fará ese aglomerado, cando se pode facer técnicamente, tal como dixeron os técnicos de Diputación, e non será tamén culpa do alcalde, como poñen nas pancartas ali. Que pensa? Que as puño eu? Que pensa? Que as puño eu as pancartas? Non teño necesidade de poner de pancarta ninguna, que é o que lle teño que dicir, digo yo a vostede. Non perdería eu tempo en collerle unha pancarta a usted. Votos a urgencia. Bueno, tamén poden poder con E esa, votos a favor do fondo. Bueno, do fondo. Bueno. Noto un pouco de crispación por parte das pancartas. Gracias, Ana. Bueno, teñen alguna opción de urgencia? Bueno, resolucións dictadas por alcaldía na última sesión ordinaria. Teñen acceso a todas as resolucións dictadas por alcaldía a través do libro de decretos e, ademais, de toda a relación que se redacta polo pleno. O que sí, les repito, como lles dixen outra vez, que as custodien a todas as resolucións. Acordo adoptado pola Xunta de Goberno dende a última sesión ordinaria, igualmente teñen todos os acordos de todas as actas, non? De todas formas, está no portal de transparencia a sede electrónica do Concello. Punto 14. Estado de execución das iniciativas aprobadas polo Pleno a instancia de grupos políticos municipais. No Pleno Ordinario 9 non se presentaron mocións por os grupos municipais. Entonces, bueno, pues non. Bueno, e agora vamos a parte de rogos e preguntas. En primeiro lugar, vais a dar contestación, vou dar contestación ás preguntas realizadas polo Pleno do Pleno Ordinario do día 9 de setembro de 2021. Concelleira Isabel Rego Martín pregunta: cal é a actividade que realiza unha determinada traballadora municipal que ata a crise do COVID-19 tiña como función a apertura dun centro social cando, sin embargo, ten entendido que tería que estar no servicio de axuda a domicilio? Bueno, esta traballadora ten unha xornada parcial por horas e realiza as tarefas de limpeza no centro. En ese centro que fai, posee a apertura do centro e atención do mesmo. Que o que fai esta traballadora, que o que leva feito durante moitos anos. Cal é o estado de tramitación da reclamación do seguro polo sinistro no Parque Espasán? Nós non temos constancia de ningún sinistro no Parque Espasán. Non sei se se refire á ponte das Casas Baratas, que eso está reclamado, pendiente de contestación por parte da compañía aseguradora Mafre. Outra pregunta, número 3, dice cando está prevista a reparación do monte comunal de Loiva. Se se refire ás pistas do monte comunal, incluiránse en proxectos en planes cando sexa posible. Pero hai que ter en conta, teña en conta que o municipio ten moitas pistas e temos que ir, como saben, por prioridade e atendendo ao que podemos, porque os recursos son máis que limitados hasta agora. A pregunta número 4 é cando vai volver a recordarle ao xefe de marcación de costas a necesidade de reparar as casetas nocturnas en Loiva. Pois cada vez que falo con el, yo recordo, e cada vez que falo con el, dime que para conservación hai moito dinero. Entonces, pois cando poida, pois o fará a marcación de costas. Cando está prevista a instalación dos baños e duchas na zona dos acantilados de Loiva? Tamén o mismo, tan pronto económicamente o podamos facer, pois o vamos facer, tanto en Loiva como en outros sitios. Cando está previsto solucionar o problema das beirarrúas e Mera? Bueno, aquí dicirlle que a técnica municipal fixo un informe destas obras, as obras que hai que executar, e tamén o informe para requerir a empresa e para que as execute, e de non facelo, ten que facelo o Concello e subsidiariamente cobrarlle a empresa. A pregunta número 6 é cando ten previsto rozar o ceso
a ponte despasante, que está rozado. En este momento está rozado, non sei se cando fixe a pregunta o mellor non. Despois, en que estado se atopa o informe de intervención concedente á reclamación de Viveiro referente ás probas de selectividade dos alumnos orteganos. O problema está en que, se ben hai un convenio entre a Universidade e o Concello de Viveiro, non existe ningún convenio entre os concellos. E neste caso, Viveiro e Ortigueira que regule como pagar eses gastos. Eso por un lado. Por outra parte, todos os alumnos que veñen ao IES de Ortigueira son veciños do Concello de Ortigueira, pero tamén son veciños de outros concellos, entonces tamén habría que ver como regular o pago destes gastos, non? Dende logo non é que non se queira pagar, porque eu xa levo varios intentos de eso e falei con a señora interventora para poder solucionar este tema, pero a resposta da señora interventora en este sentido é que como o facemos? En primeiro lugar, non temos convenio. Convenio Universidade, Concello de Viveiro. Non hai outro convenio cos concellos para pagar eso. E por outro lado, nós non é que non queríamos pagar, que pagamos mañá, pero hai que saber como pagar eses gastos. E despois habrá que mirar que alumnos son de Ortigueira, cales son de Mañón ou cales son de outros sitios para ver como temos que facer eso, non? Cal é o estado de tramitación do expediente referente ao problema coñecido como a piscina do Salgueiro? Bueno, no día de hoxe, no seu día, caducou a licencia urbanística da edificación inacabada. A última actuación que se realizou foi unha resolución ordenando á empresa Inversiones Bamase Sociedade Limitada a execución de varias actuacións, que serían eliminación de agua no solar con estabilización das edificacións colindantes de ser necesario, desmontaxe da grúa, recheo do oco producido polo baleirado do solar e posteriormente acondicionado a parcela, balado da parcela e damos un plazo de 2 meses para a súa execución. Plazo que xa rematou sen que a Inversiones Bamase Sociedade Limitada acartase ordenado. O seguinte paso será iniciar un procedimento de reposición de legalidade urbanística. Bueno, iso é o que está en marcha, pero isto sabes o que supón. Supón retirar ou gastar cartos dun presupuesto que temos, como dixen antes, escaso, que o necesitamos para parques infantiles, necesitámoslo para pistas, necesitamos para moitas cousas en estas cousas. O mismo que a vivenda que acabamos de demoler en Bargos, que ven de época de Jesús Varela e tocounos a hora de facelo a nosotros, a este non digo a nosotros só a este goberno, senón a esta corporación, e a Retoral do Ponto e outras máis grandes que nos van a vir aí dentro do tempo. Entonces, a situación é esa, que podemos exixir, pero tamén destas cousas tamén temos que darnos conta de que pasan e de que iso vai nos costar moitos cartos. Vale, ese é o tema. Se levantamos as aceras semeras e despois lle cobramos asa empresa, primeiro temos que gastar os cartos en levantar todas as aceras semeras. E así unha tras outra, tras outra, tras outra. O noso concello é así. É o que nos toca por vivir. Temos que ir poñendo as cousas ao día e de cousas que desfixeron outros. Algunas con culpa e outras sin ela. Pero bueno, a verdade é esa. Que antes está previsto rozar os accesos ás casas rurais e a todas as pistas pendentes. Bueno, en este momento as casas rurais, accesos e todo eso, que sepa, están todos rozados e de feito rozándose en varias ocasións durante o ano, as pistas tamén. No. Sí, porque se recolle o lixo porque non se recolle o lixo en Porto de Espasante. O lixo está a recoller en todos os lugares do concello e, por suposto, no Porto de Espasante tamén. E en que data se iniciou o procedimento de recuperación posesoria de Monte Panda? O procedimento non pode iniciarse formalmente hasta recadar toda a documentación necesaria para recuperar a posesión con plenas garantías legais. Os técnicos municipais están traballando conxuntamente ca Xunta de Galicia, a administración que, como saben, é actualmente a posesoria legal do monte municipal en virtude do consorcio, para resolver esta e outras situacións que, en todo caso, veñen de moitos anos atrás. Estas son as preguntas da señora Rego. Agora vamos a contestar as preguntas do señor Valentín Calvín Fondebrito. Por que non se perimetra a casa ruinosa que está en Cancelo? Esta pregunta xa a contestamos varias veces en plenos anteriores.
Sí. porque se lle quitan os almorzos á empresa local que os viña realizando. Bueno, supoño que está a preguntar polo contrato para prestar o servicio do programa Concilio Ortigueira, que inclui almorzos no cole. E teño que dicirlle que debo pensar, penso que está mal informado. Non é que se lle quitara o contrato a ninguén, senón que o contrato rematou por cumprirse o plazo de execución e, polo tanto, tramitouse un procedimento de licitación pública tal e como manda a lei para a adxudicación de un novo contrato, resultando que foi adxudicataria outra empresa. A empresa local, que a mí tamén me gustaría que lle tocase a empresa local, a empresa local non cumplía un dos requisitos establecidos pola Lei de Contratos do Sector Público no ano 2018, que é que ten que estar inscrita no Rexistro Oficial de Licitadores e Empresas Clasificadas do Estado, o ROLEC, ou no Rexistro de Contratistas de Galicia. Bueno, de todas formas, está todo aí, pode pedir ou pida, que agora este que o pida, o expediente de contratación, que pode ver vostede, tamén o pode ver a empresa de aquí. Eu falei que a empresa de aquí, faleillo, e eu creo que o entendeu perfectamente. Bueno, vale, o que non se pode facer outras cousas extrañas. Cales son as cousas extrañas? Bueno, creo que... No, eu quero que lles explique a ver cales son as cousas extrañas. Siguiente pregunta. Vostede tira a pedra sempre esconde a mão. Non é Falouse- persoa máis cobarde. Falouse Diga as cousas. cos veciños afectados polo problema da ocupación do Monte Panda, sí. Ten vostede constancia de denuncias pola ocupación deses terreos? Como xa dixe noutras ocasións, por favor, Para nada. como xa dixe noutras ocasións, estás a recadar toda a documentación necesaria sobre as situacións dos terreos. Cando está previsto o pago de axudas ao deportistas? O mismo, tamén foi resposta contestada pregunta en outros plenos. Adotouse algunha medida nas parcelas ocupadas polo Monte Panda? Para adoptar medidas é preciso rematar o expediente correspondiente. Como xa dixen, estamos a traballar conxuntamente ca Xunta de Galicia para resolver esa problemática, que non resulta nada sinxelo porque ven de moi antigo. Moitos anos. Que fan esas pedras? Eu non sei que pedras, se refire que eu non as Sí, as enseñei, unha foto. Bueno, pero é unha foto de pedras. Cal é o peor? Era de Vares. Señora Rego, cal é o período medio de pago que se lle enviou ao Ministerio de Facenda en data 12 e 13 de maio de 2021, con ocasión da solicitude de saída do plan de axuda? O período medio de pago calcúlase por trimestre. Por favor, silencio, por favor. O período medio de pago calcúlase por trimestres, así que en maio de 2021 habería que ver o do primeiro trimestre, que era en ese momento de 149,15 días. Por se lle interesa, o do terceiro trimestre de 2021 é de 33,55 días. Estes datos, se os quere ver calquer persoa do público, están no portal de transparencia da sede electrónica do Concello. Xa lle contestei. Xa vimos o que está haciendo. Bueno, e agora, preguntas presentadas no Registro Xeral do Concello antes da celebración deste pleno. En que estado están as supostas reclamacións en canto a reclamacións, pagos, solucións con compañías de seguros correspondentes por diferentes siniestros acaecidos en Sandrián de Veiga e que afectaron a varias farolas da vía pública? As reclamacións aos seguros están feitas. Existe alguna solución para a reposición das sinistradas se que ya non existe? Estamos mirando farolas similares e instalaránse en canto cheguen, e hai que ver tamén o presuposto. Farolas similares a estas que viñeron de Bélgica, me parece, ou deses sitios, e que costaron naquele momento 5.000 ou 6.000 euros cada farola. Pode haber outra solución. Que pagaron unha parte, que non sei como, pero parece ser que pagaron unha parte os veciños de San Adrián e outras parte o Concello de Ortigueira. Non sei como fixeron eso no seu momento, non sei. Pero non salimos Hoxe non Eso mismo. ya se vio el año pasado. Hoxe non se podría facerse. Por favor, garden silencio. Os que non teñen a palabra, que non teñen. Non tenemos nada. No tenemos nada, es una pobreza. Bueno, Es una pobreza. Well, señora Rego. No, no. Señora Rego. Disculpe. Ben, vale. ¿Cuál es el tipo de vínculo que une al señor alcalde J. Navaz con la empresa Inval Sociedad Anónima? ¿Y cuándo se inició dicha relación? Ben,
como a min, vostede tamén, facemos as declaracións de actividades. E en esa declaración de actividades, pois, está eso, con data, febreiro, antes de entrar na alcaldía, como tivemos que facer todos, non? Eu podo dicir que son enxeñeiro desta empresa e que iniciei a relación laboral en febreiro do 2019, é o que lle podo dicir. Ninguna cousa máis. E guardan algún eso el correo electrónico jpnavaza@inval.com con el señor alcalde de esa empresa. Como sabe, eu teño un correo que é alcaldía@concellodeortigueira.com, e os meus correos que teño son correos persoais, non teño que dar conta deles. Ha recibido la Secretaría Municipal información de la supuesta relación como es prescriptivo por ley y en qué fecha? Sí, en junio de 2019, unos días antes da toma de posesión como concelleiro, igual que supoño que fixo vostede, na que tamén declararía as actividades que desenvolvía naquele entón, os cargos públicos que ten, ou privados, as actividades profesionais e todo o que lle supoña recibir ingresos. Supoño que o faría. Preguntas presentadas pola concelleira Ana Franco. En que estado se atopa o expediente de contratación para a reconstrucción, reparación do muro do Parque de San Roque? A última noticia que se deu por parte do Goberno Municipal foi que se necesitaba sacar a licitación a redacción do proxecto e isto xa fai meses. Bueno, aquí decirvos que solicitamos varios orzamentos para redactar o proxecto, pero todos eles son superiores ao importe máximo polo que se poida facer un contrato menor. E, por suposto, superior ao límite dos 3.000 euros que temos establecido no plan de axuste. Por lo tanto, ten que sair a licitación pública, redactarase un prego de condicións técnicas, o arquitecto ou arquitecta, interino, que se ocupará desta tarefa cando chegue. Esa é unha obra tamén de calado. Outra das obras que vos poido dicir que vai ter que salir do presuposto municipal e que non vamos a poder emplear en outras cousas. Un arreglo máis. Necesidades, imprevistos, que os teño eu, pero tamén o día que esteñedes aquí algún de vosotros como alcaldes ou como gobernos, cando esteñedes, e vosotros ou outros tamén nos vai a ter. Non contábamos con ese gasto, pero temos que facer. E non sabemos o que nos espera aí tampouco. Bueno, outra pregunta. Fixo o Goberno algún tipo de reclamación ou escrita á Xunta de Galicia polas incidencias que se están producindo no transporte do noso concello? Non sei se se refira ás incidencias no transporte escolar. E aí estáse traballando o Consello Escolar e dende a dirección do colexio informouse a mobilidade. Estamos pendentes de que a directora do centro no Concello pois un escrito informando sobre as incidencias e solicitando a colaboración do Concello para mediar ca Xunta. Eso foi o que se acordou no último Consello Escolar, que é o que temos que facer nosotros. Para iso formamos parte do Consello Escolar e nós neses temas pois temos que escoitar o que nos di a directora. Eu falei que a directora en varias ocasións, ela transmiteume o que estaba facendo, pero é unha competencia e da directora é a que leva estes asuntos. Se en mobilidade pois non lle fan caso e necesita a axuda do Concello, pois nos damos, pero é o centro que ten que resolver este tema, que a axuda nosa se a necesita. Dende logo nosotros non se nos transmitou por parte do centro nada, absolutamente nada. Eu falei ca directora, pero non temos algo que me diga, mira, axúdame con isto que pois teño estes problemas no transporte escolar e nos dou resolto. Eu non teño ninguna queixa dese tipo, ni unha. E despois hai máis esa, hai Consello Escolar, hai AMPA e moitas cousas que eu creo que nosotros temos algo que facer, parece. Deus algún paso para sinalizar o camiño do mar. Este verán viron varios peregrinos e nos foros de internet lamentaban a falta de señalización do mesmo. Bueno, aquí falamos que a asociación, como saben, a Asociación Amigos do Camiño do Mar, no seu momento tuvo unha reunión co presidente Manuel Vicente e no Concello tamén o mesmo, cando poidemos e teñamos recursos económicos, pois señalizaremos recursos económicos e persoais señalizaremos, pero temos que ir facendo as cousas pouquinho a pouco según podemos. Por que non se esperou que o Goberno de España sacase a lei para a reducción da temporalidade nas administracións públicas, para sacar as plazas do Concello como se están facendo noutros concellos e noutras administracións? Cal é a presa?
Non temos ninguna clase de presa, solamente queremos cumprir coa lei e regularizar a situación tal como están a facer a inmensa maioría de administracións. Digo a administracións e digo a Xunta de Galicia, digo a Administración Xeral do Estado e moitas entidades locais. Todas as características deste proceso, incluídas as datas, pactáronse na Mesa Xeral de Negociación ca representación dos traballadores. E lembro que esta situación non foi creada por este goberno local, lembro. Outra pregunta é que facemos co aceite doméstico usado, porque os veciños de Mañón teñen varios contenedores en distintas parroquias, os de Cedeira tamén, e nós non. Quen pensan que debemos facer co residuo de aceite doméstico que estamos acumulando nas nosas casas? Bueno, aquí dicirle que con carácter previo é necesario, está neso, tramitar un expediente no que se avalíe cal é a forma de xestión máis eficiente e sostible posible para a recollida selectiva de residuos, incluído o aceite usado. Unha vez aprobado este expediente polo Pleno, poderás iniciar a prestación dese servicio. O seguinte punto é se podería solicitar 2 pasos de peóns na estrada xeral ao seu paso por Loiva, unha altura da panadería e outro no cruce da estrada ou Picón, xa que a xente que ven pola beira rúa ten que cruzar polo mesmo sin ningún tipo de protección e un tramo bastante ancho. Bueno, entendo máis que unha pregunta é un robo, non é igual, pero bueno, procederemos a solicitar á Axencia Galega de Infraestructuras estes pasos de peóns a ver se non los conceden. Esperemos que sí, vamos a ver. E, bueno, o seguinte punto é que na Ponte de Mera, bueno, isto é en Loiva, aquí estes días saleu un boletín pois o tema das cesións de estradas. Eu creo que vamos a estar aí. Neste caso sería, a nosotros que nos interesa, sería a cesión entre Cuiña e Ladrido, Alto de Ladrido, e iso vai nos a resolver moitas cousas. Foi unha petición que no seu momento se fixo a Estradas de Galicia, estábase valorando ese tema, pero despois a Xunta de Galicia decideu facer este tipo de cesións. E nosotros aquí, a verdade é que nos vai solucionar bastantes temas de problemas urbanísticos e de outras cousas, non? Pasa a competencia a ser municipal, sí que vamos a ter aí un tramo de estrada que vamos a ter que estar pendiente dele e arreglarlo como o resto de carreteras do Concello, pero, bueno, por outro lado, pois eu creo que tamén nos compensa en este sentido, pois é un xesto a agradecer a Xunta. Ben, bueno, na Ponte de Mera dinos que na estrada que vai hacia Cariño hai unha fonte na que os veciños recollen agua e ten filtracións de agua residuais. Xa se foi limpar en varias ocasións, pero o problema das filtracións que persiste, o que pode repercutir nun grave problema de saúde para os veciños que collen agua nesa fonte, se pode arranxar ese problema. Bueno, é un tema de agua residuais, sanidade pública. A ver, pola nosa parte intentaremos arranxar, pero os veciños teñen que ter en conta que esa agua non está tratada, non é agua potable, é dicir, tendría que ir unha red tratada e todo ese tema. E ainda sendo tratada, podemos ter pois algún problema, pero nós, pola nosa parte, facemos o que podemos, pero corrixir o tema das aguas residuais e que eles poden consumir esa agua nunha fonte que non pasa por unha rede, tampouco non podemos decir, tamén non é agua potable, ninguna desas fontes. Despois, punto número 8, nas visitas que facemos ás parroquias detectamos que hai varios depósitos destinados á loita contra incendios e que están en moi mal estado, sobre todo os accesos. Non sabemos de quen é a responsabilidade do mantenimento destes depósitos, pero deberían estar no mellor estado para o día que sexa necesario utilizalos, e se pode facer algo neste problema. A competencia non é do Concello, esta competencia directamente competencia, o uso e todo o que fan aí. Cando necesitan un depósito máis, fan un depósito máis, cando necesitan repararlo, reparano. Bueno, a limpieza fan a eles tamén, e os accesos e todo eso tamén. Eso fai no Consellería de Medio Rural e o servicio de incendios. De todas formas, falarei ca técnica que nos atende o noso distrito e direi, hai algún caso que caiu algún árbol encima, arreglaron, bueno, non é cousa do Concello, nosotros xa temos a abono. E eles o fan, ben, se o teñen así, é raro. Porque hai épocas do ano que se dedican precisamente a facer este tipo de obras.
A pista de fútbol pequena da Preguiza ten o peche nun estado lamentable, con arames que poden resultar moi perigosos para os nenos que xogan ali. O fío da moción presentado sobre as áreas do Concello porque non se arranxa o peche de deficiencias que hai nesta área nesta área deportiva. Bueno, arreglaronse no verán, pero volven a romper outra vez. O tema é que hai que meter a valla nova todo ao redor. E tamén, bueno, tan pronto podemos facer, pois aproveitaremos agora estes meses de inverno e iso para ir facendo estas cousas. Nos próximos días terá lugar o xuízo pola desfeita na plancha tipográfica pertencente ao periódico Lago de Ortigueira, porque non se chegou a un acordo coa demandante antes de chegar ao xuízo, e se lle fixo algunha proposta a demandante para intentar arranxar este asunto sin ter que chegar ao xuízo. Se foi así, cal foi esa resposta e que razóns deu a demandante para rexeitalo. Ben, sobre este asunto xa se fixeron preguntas que foron contestadas noutras sesións plenarias. Ademais de haber solicitado acceso ao expediente de reclamación patrimonial. Como saben, tramitouse un expediente de reclamación patrimonial. Antes incluso tratouse de chegar a un acordo mediante un convenio que a propietaria non aceptou por considerar que a indemnización non era suficiente. O expediente de reclamación patrimonial, que o poden consultar todos, unha vez recadados todos os informes e probas que se consideraron oportunas, rematou ca resolución pola que se recoñece a responsabilidade patrimonial deste Concello e se indemniza a propietaria ca cantidade de 3.300 euros, que é o importe que figura no informe do técnico enxeñeiro industrial que valorou os danos. Xa se lle pagou a indemnización á propietaria e, segundo me informa a Secretaría, a resolución pola que se recoñece a responsabilidade é un acto administrativo que pon fin ao procedimento de responsabilidade patrimonial e que únicamente podería ser revisado por motivos de legalidade a través das vías previstas nos artigos 106 e seguintes da Lei 39/2015. As administracións públicas e, polo tanto, o Concello non poden considerar as súas decisións sin tramitar os procedimentos descritos en ditos artigos, polo que agora non é viable chegar a un acordo ca propietario. Hai que dicir que a indemnización que se lle aprobou é a máxima posible na vía administrativa, xa que é fixada na tasación realizada polo técnico alleo ao Concello. E ainda así, se intentou que isto non chegara a este trámite e non o aceptou. Entonces, bueno, eu teño que defender os intereses de todos, os intereses do Concello. En ese caso, foi un accidente, non se rompeu nada, descolocouse unha plancha, descolocaronse as letriñas pequenas dunha planilla, foi o que se fixo. E hai que recompoñela. E o perito enxeñeiro industrial que fixo esta peritación dice que volver a recompoñer todo eso, sin contar que faltase alguna peza, que eu creo que non, porque cae na sala de exposicións, e se recolleu todo, lle cae un traballador do Concello, por o peso, bueno, non se deu conta, bueno, un accidente. Bueno, pois se houbera que recompoñer alguna, pois non habría que facela, pero non lle puxo importancia a eso, porque hoxe con impresoras 3D e todo isto, que se fai todo sin problema. E o coste de volver a montar esa peza é iso o que lle pagamos, 3.300 euros. Eu creo que por parte do Concello non se fixaron mal as cousas en este sentido. Pareceme que non. E bueno, ahora se non. No, solo simplemente se aceptou a indemnización. Que non vamos a tratar este tema, estamos no tema de erros e preguntas. Pero quería saber se ela aceptara a indemnización. Os pregunto no seguinte pleno. Bueno, eso... Ainda estou a tempo, que ainda non fixen as miñas. Sí, claro. Entonces, eso, pois... Ahora. Pois ese é o que eu gustaríame non ter que chegar a esa situación. Non me agrada que o Concello de Ortigueira apareza por aí en noticias con este tema, pero que eu creo que calquera de vosotros ides a chegar en este tema o mismo, porque non podemos facerlo coller e dicir, bueno, pues nada, non pasa nada, ben. Non pode ser. As cousas teñen un valor e teñen uns pasos que hai que dar e eu creo que calquera de vosotros faría eso mismo, me parece. En este caso. Creo que sí. Bueno, Isabel, tes alguna pregunta? Hombre, por supuesto. Dende que eu faillas en tempo para que diría tempo a facer mitad delas. Din así. Moi ben. Mire, eu vou empezar cos robos, poido? Sí. Moi No, ben. que decía, además. Sí, pois mire, eu o primeiro que lle vou rogar
é que, a ver, se deixa de mentir. Sí, e deixe de utilizar o victimismo. Mire, sabe por qué? Porque o ano pasado dixenos que había un remanente de tesorería e por conta do COVID as medidas para utilizar o remanente de tesorería eran moito máis lasas, o sea, moito máis flexibles, e dixo que iba a utilizar o remanente de tesorería para facer moitísimas cousas. A vista está, que agora nos está dicindo, pois que non. Bueno, despois deixou entrever como que os veciños de Loiba eran os que estaban facendo as pancartas. Mas ben, deixou entrever que eu tiña algo que ver cas pancartas. Mire, vou dicir unha cousa, e vou dicir da mellor forma posible e da máis tranquila posible. Se usted ten a mínima sospeita de que persona física, concelleira, o que usted queira, a mínima sospeita de que eu teño que ver algo con esas pancartas, animo a que vaya á Guardia Civil ou a donde usted crea conveniente a poñer unha denuncia. Ahora que esas coletillas e esas contestacións e comentarios de taberna, deixos para iso. É un rogo que lle faigo, Rógolle que cumpla cos acordos plenarios. Desde toda esta legislatura e a anterior, non cumple con ningún acordo. Os plenos son ás 8 da tarde, a última semana dos meses pares. Agora, as todas saben os concelleiros novos. E tamén as comisións informativas, ás 8 da tarde, señor Muras, ás 8 da tarde, non ás 10 da mañá como fixo a última, porque a maioría dos concelleiros da corporación estamos traballando, a non ser que queira que non esteñamos presentes. Claro, somos un incordio. Rógolle tamén que dunha vez por todas estamos no mes de novembro e Espromur leva exactamente casi 2 anos sin cobrar eses 70.000 euros. Espero que lle bota a culpa ao concelleiro de Facenda como lle fixo outra vez o ano pasado. E deixe de botarlle a culpa de que é Aspromor, porque se usted tuvera a intención e a necesidade de que Aspromor cobrara, estaría todos os días con ese tema encima da mesa. Como vimos con outros que sí que é moito máis áxil e dirigente. Rógolle tamén que se tramiten de forma máis áxiles as alegacións que están a presentar a plataforma non os eólicos. Noutros concellos, sí, pódeme dicir, perdón, en referencia a ese rogo, pódeme dicir que falta trámite das Promor. Falta trámite da Promor, pero estuveron 2 meses esperando pola contestación do Concello. Todo o mundo ten dereito a estar de vacacións. Xa lle dixen que eu iba a vigilar todo iso con lupa. Por outro lado, ese rogo de que lle tramiten de forma máis áxiles todas as alegacións que están a tramitar a plataforma non os eólicos sean máis áxiles. Noutros concellos están facendo horas os personal para tramitala en tempo e forma. Neste non. Neste non porque lles leva moito tempo. Iso foi o que lles comentaron. Vou para as preguntas. Todos os partidos da oposición enviamos por rexistro unhas peticións que nos fixo a Asociación de Veciños Abrago de Mera de Baixo. Cando pensa facer algún tipo de actuación de todas as que lle enviamos? Entrevistouse co presidente da Diputación en busca de unha solución para o firme da carretera de Loiba? Que medidas pensa adoptar? Cando pensa limpar as aceras? Isto son moi recurrente, e son recurrente porque meses tras meses sigo o mismo, cando teñamos tempo, cando poidamos, as aceras siguen igual, co cual están máis sucias e vai levar máis tempo. Que traballo se está a facer agora a mesma barredora? Porque non vemos. En que proceso está o desconsorcio dos montes comunales, señor Muras? En que situación están os terreos das Promor? Cal é a situación actual da Fundación Ortegalia? E cal é a situación do inventario que ten a Fundación Ortegalia? Como están os trámites da eliminación da plantación ilegal,
según recollo o decreto 719/2021, expediente 910/2021, recórdolle, se non se dá cuenta, aquel momento en que nos dixo que non podíamos filtrar, a vista está que debeu filtrar un concelleiro fantasma, porque eu quería saber como está ese decreto de esa eliminación de esa plantación. En que situación está o expediente da subvención dos deportistas? E cando pensa enviarlles algún requerimento para que presenten as alegacións correspondentes? Cando vai actualizar a página web? Usted díxome en xulio que xo iban facer, que acababan de contratar un servicio de prensa. Bueno, pois, a día de hoxe o señor Pitachento sigue figurando. Eu xa sei que é unha cousa sin importancia, pero estar pagando e que non fallan o seu traballo, pois, os meus impostos e os impostos dos orteganos sean para iso, pois non me parece de recibo. E eu, cando pensa incorporarse á súa concellería o concelleiro de deportes, xa me empeza a preocupar. Cando pensa contratar o mantenimento da depuradora despasante? Acórdese que o Partido Popular, por non contratar o mantenimento, chegou á situación vostede do 2015 de pagar tanta cantidad. O sea, non esperemos a tanto, porque o está facendo o personal do Concello, pero é necesario un mantenimento. Cando pensa reparar a pista paralela, vai me dicir que non posso, xa lle vou contestar eu, pero bueno, cando pensa reparar a pista paralela ao colexio, eu entendo que hai moitas pistas, pero por ali é unha das que conta con moito tráfico. Cando pensa, señor Muras, xa que vostede é o concelleiro de Servicios Sociales, en darlle unha solución á problemática que está tendo a gestión da traballadora social? Numerosas queixas estou a recibir eu desa traballadora social. Por outro lado, díxome que se limpara a ponte despasante. Bueno, hombre, pois é que a 4 pasos arriba hai unha fonte e a día de ontes estaba todo este brozado. Home, non é nada, pero era dar a volta á esquina e xa se vía como estaba. Señor Muras, non teño máis preguntas. Moitas gracias. Gracias. Ana, Bueno, nada, es que presentamos están contestadas. O único que quería facer era unha cuestión da fonte esta de Mera. Non sei se nos explicou ben a pregunta, pero non é un problema de filtración na auga, é un problema de filtración na propia fonte, da parte da baixo. É dicir, un problema das tuberías de saneamento, do saneamento, non é un problema da auga que verte. vai mirar Miguel e a ver se se pode facer. Valentín. Moitas gracias, señora. Rogos, señorita. Lle rogamos que no pos de este ano, se pode ser, que incluya o acordo plenario que levamos aquí e que se aprobou por unanimidade a subsanación do saneamento en San Juan de Espasante, aqueles vertidos que faláramos de temas incontrolables de augas fecales e tal, aqueles veciños, pois, e o resto da parroquia, pois seguramente non o vai agradecer. Eu xa lle animo a que no pos deste ano, pois, se meta esta obra que sería importante para a xente. Lle rogamos tamén que execute o acordo plenario tamén por unanimidade, polo cual se colocaba unha calle ao doutor Don Francisco Carodevos, que xa se aprobou fai moito tempo e non sabemos nada deste asunto e nos gustaría que se solucionara canto antes. E por último, o último rogo que lle fago é, porque lle oí hoxe varias veces, lle rogo que non chore máis. Cando un se presenta para alcalde, se presenta para dar solucións aos problemas, por iso se presenta. Hai problemas e un se presenta para intentar solucionarlos, non para chorar todo o día e que me deixaron todo isto desastre. Leva vostede 7 anos, por favor, non chore máis e solucione as cousas e non lle bote a culpa aos demais. Yo rogo encarecidamente. As preguntas que lle facemos do Grupo Popular
Nos gustaría saber, señor alcalde, se temos días xa para a súa reunión con Teresa Rivera. Por o tema dos eólicos, dixo vostede que lle pediría cita, que as persoas que están afectados e nosotros mesmos por o tema do eólico estaríamos moi deseosos de saber cando vai recibir. Tamén nos gustaría saber, coñecer, e os veciños tamén, se ten xa asignado gabinete de abogados para a defensa da nosa vida do plan de axuste. Dixo vostede tamén en prensa que tiña ou iba a contratar un grupo de abogados para que vira de que maneira ou que pasara ou de que forma. Nos gustaría saber. E tamén sobre esta mesma cuestión nos gustaría saber se xa coñece quen é a Mau Negra ou de outros colores. Si, a Mau, pois tamén nos gustaría saber se xa coñece esa man negra. Sabemos cando será a fecha da finalización da pista do Picón. Aí tamén coincido coa señora Rego. Nos interesa sabelo por as pancartas que vostede di que hai e que sí que é certo que hai e que a xente se conoce que non está contenta con esta actuación. Sobre o Monte Panda traíamos algunhas cuestións, pero como vostede non contesta nada e nos dice que está todo mirado e tal, vou facer un par delas nada máis, a ver, por facerlas, porque realmente non dá solución a nada disto, non? Se reuniu coas partes implicadas e intentou solucionar con eles o problema. Me gustaría saber se isto foi así. Solucionou o problema da plantación dos eucaliptos que hai ali e as denuncias que existen sobre todos estes particulares. Creo que incluso hai denuncias neste propio concello á policía local. Nos gustaría saber, e aos veciños que están afectados, nos gustaría saber como está actuando vostede neste asunto. Tería máis, pero como vostede está con monosílabos, pues non. En este post se vai arreglar, que tamén sería de recibo, o muro do Campo da Torre. Aquí teñen vostedes como está o muro do Campo da Torre, leva ali anos, así. Entonces nos gustaría, que vai vir aí o post, pues que se arranxara para que isto non estuvera no centro do pueblo, pois non dá moi boa imaxe. Como vostede sabe, o Concello de Ortigueira quere ser un concello turístico. Hombre, isto non é o máis adecuado posible, podendo arranxar nun post, por exemplo. Por que renunciou voluntariamente vostede, o Concello de Ortigueira, o Concelleiro de Servicios Sociais, que vostede tamén, a 887 horas do servicio de axuda no fogar? Gustaría que os veciños sepan por que o alcalde de Ortigueira renuncia a 887 horas. Por que seguimos con unha lista de espera de 120 persoas no PAR do servicio de axuda no fogar? Eu, se acordará, señora Franco, lle tendín a man e lle dixen que lle axudaba, porque este é o meu campo, a solucionar este problema. E lle dixen que me chamara por teléfono cando quixera vostede. Pasaron un ano, tal. E sigue vostede sin chamarme e seguimos con 120 persoas en lista de espera. Dentro destas 887 que renunciou voluntariamente, por que existen aínda así sin utilizar hoxe, a día de hoxe, 257 horas de axuda no fogar sin utilizar? Non sabemos porque, habendo 120 persoas en lista de espera, pois non parece lógico ni medianamente razonable que isto sea así, pero, sin embargo, sí que o é. Sabemos algo, nos pregunta o veciño de Garreta, sabemos algo da antigua rectoral, da recuperación dos cartos públicos empregados nesa, vamos a decir, rehabilitación, ou para que non caera, ou está preocupado e sigue preocupado e non souben que contestar. Por que o Parque do Peago de San Adrián ten unha cartelería que corresponde co Concello de Redondela, gobernado polo Partido Socialista tamén? Seño aquí, pois aparece Concello de Redondela, non? E hoxe fixemos outra, pois que tamén se está caendo xa, non sei se é vostede, donde xa aparece a Diputación da Coruña e demais, non? Nos gustaría saber por que se fai desta maneira e, sobre todo, se esta empresa ten unha fianza, pois que ya faigamos, non? Entendo que non ten que ser culpa súa, non o sei, pero que le tiremos polo menos das orellas a esta empresa porque a imaxe non é a mellor. Cal foi o importe dos elementos que configuran dito parque? Porque hai xente que nos dixo
E é a seguinte pregunta que lle faigo: son de segunda man ou son novos? Eu lle faigo as preguntas que me chegan. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, nada más, simplemente decir, a ver, no tema de Aspromor, ayudamos ellos desde o principio a tramitar todo. Foi ben porque entre a asesoría que teñen eles e os técnicos nosos do Concello e todo eso, pois conformouse, digamos, co destino desa subvención que lle demos, de 70.000 euros. E o seguinte, tanto, bueno, nos dos casos, tanto a Aspromor como a Cofradía, o seguinte que teñen que solicitar a subvención. Solicitaron o 21 de outubro e agora estamos pendentes da garantía do aval. Tan pronto nos presenten o aval, pois xa lles ingresamos. Eu esta mañá estuve ali, preguntei a Maribel, que dixome que estaban en eso, no tema de, bueno, ca gestoría que teñen e todo eso, para tramitar cal era a mellor forma da garantía. E nada máis. E por parte do Concello, falso o que dixo a señora Herrera, atendeuselles ben desde o principio. E eles mesmos o din, e hoxe pola mañá, mo agradecer. Sí, señor Muras, pero eu non minto. Nada más, levantamos a sesión, moitas gracias.